para aquel ou aquela que queira quedarse xantar para que se anote, e así pois imos encargando, vale? E a continuación, pois vai nos falar Isabel Vilalba Seivane. Ela é gandeira, ela é sindicalista, rexenta unha explotación en vacún de leite en Lourenzá, foi responsable da Secretaría da Muller do Sindicato Labrego Galego, forma parte da directiva da Coordinadora Europea da Vía Campesiña. En xuño de 2012 foi elixida secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, e ela vai nos dar unha visión do que debería ser o noso agro e a nosa gandería nestas xornadas. Isabel, cando queiras. Bueno, bo día a todas e a todos. Eu, en primeiro lugar, quería agradecer directamente poñer a voz neste tipo de cuestións que nos afectan directamente nas nosas vidas. O ámbito no que nos vivimos, o noso territorio é eminentemente rural, que é onde se producen a maioría dos incendios. No noso caso, o Sindicato Labrego Galego, hai dúas organizacións agrarias reconocidas a nivel por procesos electorais, por presencia acreditada no territorio desde hai anos, e nós somos unha dela. Tristemente, considérase moitas veces que a visión nestes temas ten que ser moi parcial, unha visión importante e pertinente, pero moi parcial do que ten que ver co territorio e co medio rural. Tamén é certo que é coherente, porque antes falábamos de que moitas veces cando se fala da comparecencia no tema de lumes, basicamente hai voces que consideranse que non debe ser xa territorio, que ten que ser forestal, e cando se fala de forestal moitas veces falase de aproveitamento madeirable e aproveitamento industrial. Isto é, por exemplo, algo que ten moito peso, por exemplo, na estrutura do Consello Forestal. Ten un peso realmente importante. Non vamos dicir que non é relevante que o teña, pero tamén pensamos que o territorio, máis de 2 millóns de hectáreas, ten moitas outras dimensións que non son só o madeirable. Podemos falar desa dimensión ambiental, podemos falar desa dimensión social, dos aproveitamentos agrarios e gandeiros, podemos falar da dimensión cultural, quero dicir, de moitas outras dimensións para falar. Entón, non podemos só ter esta perspectiva, esta óptica tan reducida. Tamén é certo que é coherente con todo o que é a concepción dunhas políticas neoliberais. Eu podía caer na tentación de dicir o Parlamento de Galicia non ten esa visión de cal é o interés colectivo e xeral de cara ao territorio do medio rural, ou non ten proxecto, pero si ten proxecto, ten un proxecto neoliberal que é mirar ese territorio máis dunha perspectiva de interés sectorial, e iso podemos velo no ámbito forestal, pero tamén o podemos ver, permitídeme que apague isto porque senón podo armar unha. Podemos velo, por exemplo, cando a Cámara Mineira ten un peso fundamental en facer o plan sectorial de actividades extractivas, e iso implica medidas importantes, incluso a prevalencia desta actividade sobre moitas outras, en máis dun 60% do noso territorio. Entón, nós, máis que as visións puramente sectoriais, e a miña teño que decir que en parte é sectorial, pero pensamos que ten que haber esa abordaxe integral e global sobre o propio territorio cando falamos deste tema. A segunda cuestión un pouco que para abordar unha cousa como un aspecto tan importante como as medidas necesarias ou cales debe ser a actuación respecto aos lumes, hai unha reflexión previa de ver que aspectos poden influir nesa aparición de lumes, mesmo na propagación de lumes, ou en que momento estamos. Entón, aí, comentar 3 ou 4 cousiñas. A primeira cousa é que é unha obviedade, casi, ao mellor non é moi relevante, pero os estudos oficiais son tan ambiguos como pouco concluíntes en moitos temas. O informe do Ministerio de Agricultura, período 2001-2014, dicía o 80% dos lumes producidos a nivel galego foron intencionados.
bueno, pois, vale, pero hai algo máis, non? Quer dizer, terá que concretarse algo máis de que pasa. Supoño que algunhas cuestións incidirán nesto, non? O Instituto de Economía e Xeografía do Centro Superior de Investigacións Científicas, para un período bastante largo, pois tamén fala de, no caso anterior falaba de intencionalidade, aquí fala de actividades humanas. Bueno, pois cando alguén que morre dicen morreu por unha actividade humana, pois seguramente sí, paroulle o corazón, pero ao mellor hai que concretar un pouco máis e ter unha visión, sobre todo se queremos mudar unha situación que non podemos dar por normalizada, e eu creo que esa é a primeira cuestión. Estamos normalizando a normalidade. De feito, cando se fala cada ano, pois a primeiros de ano, bueno, primeiros de ano, que tampouco é exactamente así, pero na parte inicial do ano, cando se presenta o Pladiga, pois moitas veces xa se dá por sentada a normalidade de que vai haber centos de incendios no territorio, miles de hectáreas, e iso entra dentro da normalidade, non? Eu creo que non debería ser así para nada. E despois que hai cantidade de datos e obxectivos que se ve claramente que non ten nada de normal. Nós representamos o 7,7% da superficie forestal a nivel estatal, pero temos o 50% dos incendios. Co 7,7% da superficie temos o 50% dos incendios. En teoría estamos na parte do Estado que é a parte húmida, non? Tampouco é a parte máis seca, máis calurosa, máis en principio, non? A nosa media sería dun incendio cada 2 km cuadrados de superficie forestal e a media estatal é de 1 cada 25 km cuadrados. Bueno, de 2 km cuadrados a 25 km cuadrados vai un treito. Cal é a cuestión? Bueno, pois algo pasará, non? A superficie queimada do 76 ao 2016 equivale ao 50% do territorio galego. Bueno, é certo que son 40 anos, pero a metade do territorio é a metade do territorio. Quero dicir, así este tipo de cuestións. Os impactos son enormes. Eu creo que ao mellor xa obviamos decilos porque todo o mundo coñece os sociais, non? Toda a cuestión xa, eu creo que a primeira cuestión é a repercusión nas vidas humanas. Quero dicir, nun momento dado de brigadistas, o ano pasado de persoas que estiveron atrapadas pois, cando intentaban sair dese incendio ou cando lles indicaron que saísen por esa vía. Bueno, e eu creo que a perspectiva que nos deu as imaxes estas tan terroríficas de Portugal, bueno, eu non vou ser tan ousada de dicir que eso pode ser extrapolable aquí porque terán uns medios de incendios, de loita totalmente diferentes, pero cando menos alarmante é, quero dicir, alarmante é que se vire eso, pois un pouco todo o impacto, eu diría que irreversible sobre a biodiversidade, sobre o chan, bueno, pois eu creo que hai un nivel de incidencia non só sobre o máis visible, porque hai imaxes moi escandalosas como cando hai cabalos mortos ou cando hai cuestións que son animais moi grandes e vese, pero hai un impacto todo sobre a estrutura do chan, sobre a erosión que se produce, sobre ese arrastre que vai para as augas, sobre no momento dado zonas marisqueiras que, bueno, que ao mellor non son tan visibles como un animal grande, pero que tamén son importantes, económicas, por suposto, sobre a todos os niveles, o que nos costan os servicios de prevención, de extinción, todo este o traballo tamén de, vou poñer entre aspas, reparación, cando se bota esa palla ou que seña ou este tipo de cuestións, ou bueno, pois a propia madeira cae no monte de repente queimada ou as vivendas, unha infraestructura, bueno, pois vimos, non, moitos bens queimados. No caso da xente que se dedica á agricultura, pois vimos como moita xente perdeu desde a alimentación do seu gando, o propio lugar onde se desenvolvía esta actividade. Bueno, podedes ter moitas ideas seguramente que eu, bueno, pois deixe para atrás. Entón, non podemos normalizar esta atrocidade, porque non é posible. O propio custo que nosotros asumimos, non? Bueno, eu falo un pouco do informe, por exemplo, do Consello de Contas, onde fala de 545 millóns de euros en 4 anos. Pois, claro, parte incluso da estrutura deste coste son a totalidade ou a inmensa totalidade son fondos públicos,
pero, bueno, incluso moitos fondos europeos. A perspectiva dos fondos europeos no futuro veremos cal é. O anuncio, por exemplo, do comisario Hogan nesta última etapa, pois falou dunha reducción para o próximo período, por exemplo, da política agraria común, e dentro da política agraria común vai todo o desenvolvemento rural, vai moitas das medidas do forestal, vai moitas cuestións, e falaba nunha proposta inicial dunha reducción dun 15 a un 30%. Ahora, na proposta que ten presentado por escrito, en principio, pois fala dunha reducción global dun 4,9%, desigual, dependendo das partidas, un 3,5%, por exemplo, nas partidas de pagos directos, o que é a gandeiría e tal, pero, en desenvolvemento rural, fala dunha reducción dun 15,3%. É moito diñeiro, parece un porcentaxe mínimo, pero reducir un 15,3%, parte destas medidas que iban para desenvolvemento rural e que iban moitas para o ámbito forestal, pois é moito diñeiro. Quero dicir, non sei eu, teño bastantes dúbidas se o goberno galego ten moita capacidade para seguir gastando ou gastar máis no futuro, porque se hai unha parte que non entra de fora e seguimos tendo o mismo gasto ou temos máis, de algún sitio terá que salir esa merma, ou non se gasta tanto e se gasta máis eficientemente, ou se detraen fondos que venen de outros lados, tenense que poñer aquí fondos propios, non? Esta é unha cuestión tal. Bueno, no tema, aquí dá unha sensación de que, a ver, se fora unha cousa que nos pasara puntualmente un ano, pensaríamos que hai algo conxuntural que desenvolveu esa vaga de incendios, esa vaga de lumes, pasou unha vez por algo que pasou. Pero aquí dámonos a sensación de que temos moitas causas estruturais, non? Pois o deseño territorial, como falamos antes, bueno, pois toda unha dinámica de perda de poboación, temos cousas que temos que reconocer para poder actuar sobre elas, porque senón condenanos permanentemente a repetir a mesma realidade. Se só pensamos que o instrumento de loita contra os incendios é o Pladiga, por certo, un corta e pega normalmente ano tras ano, ás veces é tan corta e pega que incluso siguen aparecendo, por exemplo, estacións que xa non están nin siquiera abertas, quero dicir, siguen, porque claro, no ano anterior ou no de hai 5 anos estaban, pero claro, entón é tan corta e pega, é tan pouco sustancialmente ou estruturalmente os cambios que nos condena a estar nas mesmas condicións e volva a pasarnos o mismo que estábamos o ano pasado, exactamente nas mesmas condicións. Cambiaron o proceso de comunicación, cambiaron nomes de algunhas cuestións que afectan a terminoloxía dos medios de loita, pero no sustancial, no estructural, pois non cambia nada. E isto pásanos un ano tras outro, non? Aquí un pouco mirando todas as cifras que hai así un pouco do tema de incendios, o que vemos é bastante coincidencia entre a superficie que se queima cada ano e o que poderíamos chamar pois zonas onde hai grandes taxas de abandono, de perda de actividade agraria, de perda de poboación, de envellecemento da poboación. Hai bastante coincidencia, hai moitos focos, por exemplo, na zona centro de Lugo, hai moita superficie queimada, por exemplo, nos distritos que van de Valdeorras a Monterrey, son distritos con, pois, bueno, un pouco, eu en algunhas lecturas que fixen, pois incluso algunha poñía o 35% do queimado na última década, quero dicir que é moito esa cantidade, non? Entón, bueno, temos que dicir con propiedade que arden zonas de monte baixo, e arden zonas forestadas con especies de todo tipo, especies de eucalipto, pero tamén, bueno, pois de piñeiro, de outros, pero tamén monte que é monte baixo, non? Bueno, a cuestión tan traída e elevada do eucalipto, por exemplo, non? Eu creo que unha cousa que é innegable é que unha paisaxe mosaico diante da aparición dun incendio é máis fácil que non se propague que unha gran masa continua. Eu creo que esta é unha obviedade, non? Hasta aí podíamos estar en seña a masa continua do ámbito que seña. Quero dicir, seguramente unha masa con continuidade teña moitos máis, menos elementos para defenderse que que teña, unha paisaxe mosaico, non? Con momentos que rompen esa continuidade, non? Outra cuestión que eu creo que é bastante,
creo que tamén bastante fácil de admitir, é que un lume de copas ten un nivel de propagación de altura e cunha bueno, non sei se vistes prender o lume, por exemplo, nun eucalipto roxo, quero dicir, ten un nivel de, bueno, pues de realmente de combustión pois moito máis rápido que a mellor outra especie, non? E un lume de copas, cando a mellor nin se respetan as franxas nas vías, pois, bueno, a maneira de, a velocidade na que se propaga tamén é bastante maior, non? Entón, eu creo que estas cousas, eu creo que hai que ser tamén creíbles, non? Quero dicir, cando se lle presentan alternativas á xente, estas alternativas tenen que ser creíbles e as cousas, cando diseñamos un operativo, temos que ter en conta todas estas cousas, non? Quero dicir, non é o mesmo diseñar unha paisaxe mosaico, non é o mesmo diseñar bueno, uns mecanismos de extinción para unhas zonas de monte baixo que para unhas zonas, bueno, pues de masa continua. O mellor xa non teña que haber esas zonas de masa continua, habería que ter unha planificación para o territorio, e esa planificación do territorio con esa mirada bueno, que abranguera todas esas dimensións ambientais, sociais, económicas, bueno, pois culturais que ten que ter o monte, que ten que ter o territorio, non? Por certo, que tamén son económicas, porque hoxe por hoxe podes facer moitos aproveitamentos, incluso, bueno, para aproveitar un interés que poden ter por actividades ambientais, pois parte da poboación, e convertirse nun elemento económico que axude a facer pois proxectos para persoas que, bueno, incluso que queiran desenvolver a súa actividade no medio rural, non? Bueno, outra cuestión eu creo que é relevante na produción que se faiga é que hai producións que teñen un rendemento, bueno, pois que é máis alto e outro menos alto. Bueno, esta é unha perogrullada, non? Pero cando tes un modelo de produción de madeira bueno, con un rendemento baixo por hectárea, pois tamén te limita moito para facer tratamentos silvícolas ou para facer gasto no monte. Bueno, nós fixemos unha vez, pois hai un ano e algo, bueno, case 2 anos, fixemos durante un período grande de tempo unha recollida na Mariña, porque se di na Mariña non arde, entón fixémoslo na Mariña de Lugo, unha recollida en base a facturas de venta real de madeira de eucalipto. Fixemos pois un seguimento do que lles xeneraba por hectárea. Non é un estudio que se poida, non lle podemos chamar nin estudio, non? Quero dicir, foi unha recollida por hectárea, houbo, bueno, eran 300 parcelas as que se venderon, sabedes, nin estudio é, pero, bueno, era o caso real do que lle afectaba tamén á xente, unha xente concreto que fixo a venta da madeira de 300 parcelas, e aí hai un mundo de rendemento por hectárea, quero dicir, tuvemos rendementos desde 300 e poucos euros por hectárea e ano a rendementos que estaban en 1000 euros de hectárea e ano. Tamén tuvemos xente que chamou para vender e non querían comprarlle porque se non había un couto redondo para poder vender, que fixeron a superficie mínima atractiva, tampouco lle querían comprar. E isto un pouco a que ven? Que se tú tes un rendemento de 300 euros ou, bueno, ou neses niveles, pois pagar a un operario que che cobra máis de 120 euros para os traballos silvícolas, pois é moi difícil. Entón non se fan traballos, quero dicir, moitas veces de limpeza de masas, nin este tipo de cuestións. Esta é unha das cuestións. Entón, se tú tes un rendemento baixo, bueno, pois porque esa madeira se facture pouco, porque eu tamén vos dixen que entre o mellor precio, que estaba 1000 euros hectárea ano, había outros de 300 euros. Entón tamén había coa mesma especie unha diversidade. E iso en que variaba? Bueno, pois ao mellor variaba pois en que unha masa tuvera unhas características, outra tuvera outra, tiña unha dimensión, tiña unhas infraestructuras para sacala. Entón iso tamén incide que ao mellor un maior rendemento tamén, bueno, variaba nese tipo de cousas. Pero a realidade é que, bueno, eu vou poñer unha cuestión que é unha anécdota persoal, pero onde eu vivo, o meu sogro é unha das persoas máis maiores do lugar e unha das que máis coñece pois o territorio, o noso territorio, o noso monte. Entón, cada fin de semana podo vos asegurar que hai cantidad de xente que o chama para dicirlle: quero vender a madeira
dun monte que heredei a ver se monseñas. O sea, quero dicir, hai xente que vai, quero dicir, e non sabe, quero dicir, entón o modelo non pode ser, eu acórdome que teño tal propiedade cando eu quero vender e non sei nin onde teño. E de verdade que non é anecdótico, quero dicir que é unha cuestión así relevante, eu creo, neste tipo de cuestións. Entón, eu creo que é un problema, quero dicir, ter un rendemento low cost, ter un modelo de produción de madeira low cost, implica, ten moitas repercusións en todo este desastre que temos organizado. Bueno, hai unha outra cuestión. Bueno, hai moitos factores que inciden nos lumes, moitísimos, non? A existencia de moito combustible incide, o clima incide, as políticas de prevención inciden, non? Se temos un mosaico de cultivos, se temos franxas de protección ben coidadas, se temos, bueno, pois, hai moitas cuestións que inciden nese tipo de cuestións. Medios axeitados de extinción, intereses tamén, quero dicir, os intereses tamén diversos, non? Quero dicir, antes falábase de intereses que podían ser, intereses sobre os usos da terra, tamén poden ser intereses que motiven lumes. Eu non o vi máis que publicado na revista Interview, pero un dos lumes non sei se cerca de 20 lumes na provincia da Coruña o ano pasado, colledo entre aspas, porque eu tampouco digo que responder ás ordes da empresa, pero bueno, casualidade xa era que unha empresa que tiña un proxecto de aproveitamento de cuarzo na zona de Ordes, Oroso e por aí, era un operario desa empresa. Agora non digo que respondo ás ordes de neste caso Erimsa, non? Pero operario de Erimsa era, e isto está nos tribunais. Intereses pode haber diversos, non? Entón, isto todo pode influir. Hai factores que non nos podemos modificar as persoas, quero dicir, hai uns niveis de calor altos, pois seguramente non poidamos incidir moito neles. Hai moito vento, bueno, pero nós non podemos estar, nós temos que ter unha serie de cuestións no maior número do mellor funcionamento en todas aquelas que dependan de nós, non? Desde a organización do propio territorio, que aproveitamentos se fan, que cuestións de prevención se desenvolven, que métodos profesionales de extinción temos, como eliminamos a incidencia deses intereses que se poden xenerar e este tipo de cousas. E tampouco creo que seña irrelevante hoxe pensar que estamos nun escenario de cambio climático, onde esas vagas de calor poden influir. Aínda así, eu tamén quero dicir unha cousa, que unha especie que, neste caso como o eucalipto, que extrae moita auga, tamén é un factor que hai que ter en conta. Quero dicir, porque aparte de que seña pirófito, tamén ten unhas necesidades de auga importantes. Entón, creo que tamén debemos telo en conta, non? No tema das limpezas arredor de núcleos e vivendas e este tipo de cuestións, eu vou vos dicir que a miña opinión é que se queremos facelo cunha desbrozadora, non hai cartos que o paguen. Eu non sei se alguén pensa que hai cartos que o paguen, pero eu creo que non hai cartos que o paguen. Quero dicir, cantas redes de vías temos, cantos núcleos, vimos aqueles puntiños todos de vivendas, casas e todo eso no mapa, que é un exemplo dunha localidade, eso non hai maneira. Entón, incluso ao diseñar o que son a maneira de ter un control da biomasa, bueno, máis ou menos razonable, temos que ir a vías tamén baratas, racionales, con menor impacto no medio, porque non son só low cost, tamén é impacto tal. Eu creo que moitas veces o aproveitamento vía de actividades de gando que aproveita o mato é bastante racional. No outro caso, para grandes superficies, eu vexo inviable, incluso nunha que non seña tan grande, acabará por un lado e xa terá que volver pola metade onde empezou, porque será imposible, non? En Galicia o mato medra moito, temos moita humidade, temos moito potencial, pero tamén temos ese tipo de factores, non? Para diseñalo. Entón temos que facer sistemas racionales de aproveitamento. Por outra banda, na cuestión esta da limpeza tamén quero puntualizar, non é un xardín,
o monte necesita materia orgánica, entón parte dese mato ten que nutrir e ser un fertilizante para o propio monte. Quero dicir que este tipo de cuestións ás veces dá un pouco a sensación de que o monte ten que estar arrasado, e non pode ser así. Eu creo que ten que ser un monte diverso, non podemos pensar quero dicir que hai só un modelo de produción de madeira, porque podemos ter modelos para aproveitamento de madeira. Tamén é certo que hai que investir neles, porque, claro, outro día non sei quen decía, bueno, non sei que especie se lle ocurría plantar e iso non aproveitanaba ninguén industrialmente ou non había ningún aproveitamento despois. Bueno, ti podes... Non podemos pensar só na dimensión mercantil de facturación. Hai especies que tenen interés ecolóxico e paisaxístico de moitos niveis, pero incluso nos que teñen unha transformación, pois ao lado ten que haber un proceso transformador, unha industria transformadora, ten que haber un peche de ciclo, pois non ten sentido, non? Alguén non sei que estaba plantando paulonia, xa non me atrevo a dicir que é outro crecemento rápido, non? Pero porque se supoñía que era bon para facer táboas de surf. Bueno, a ver, quero dicir, un coñezo, non sei, en Australia, pero claro, aquí hai eucaliptos como en Australia, pero táboas de surf e elaboradores, pois non sei. Bueno, perdonade estas, ás veces, extravagancias ao mellor, non? Despois, por outra parte, bueno, nosotros pensamos, e para isto sí que nosotros é unha cuestión clave, é que no territorio galego hai territorio para forestal, hai territorio para usos agrarios e gandeiros. Non podemos seguir permitindo, igual que no diseño urbanístico do territorio non podemos permitir este desastre que ao final pon en perigo as vivendas, fai irracional a xestión dos recursos e este tipo de cuestións, pois non nos podemos permitir, desde logo a nosa proposta é revertir este proceso, seguir perdendo superficie agraria útil. Temos un 20% aproximadamente, temos das superficies agrarias útiles máis baixas de Europa, bueno, a niveles de países como Finlandia, pero, home, nós temos outro clima con outro potencial e outra posibilidade de desenvolver actividades agrarias e gandeiras sostibles. Bueno, antes mencionáronse algunhas, pero o 100% non diría, pero casi o 100% da froita que se consume a nivel galego é de importación. Pois poderíase estar producindo aquí. Antes puxo un exemplo da enorme importación de forraxes para animais que se está facendo. Pois está o mercado aquí, e témolo, quero dicir, é real. O mismo cereal, quero dicir, hai moito potencial no noso terreno, e un potencial que por hectárea e ano multiplica exponencialmente o rendemento e permite un rendemento ano a ano. Claro, un rendemento ano a ano ten pois moito máis potencial para fixar a población, porque as persoas non suelen poder esperar para ter ingresos 15 anos, quero dicir, poden ser un complemento. Bueno, haberá algúns casos que é un complemento importante ou hasta principal, pero cantos? Moi pouquiños, non? Quero dicir, sin embargo, o que é, bueno, pois unha actividade agraria e gandeira pois pode ser bastante máis. Nós directamente pensamos que este país non está totalmente comprometido a dependencia alimentaria que ten, a súa, bueno, a posibilidade de feixar poboación no territorio por aí, a non ser que nos comprometamos todas as organizacións e todo o espectro que realmente teña comprometido co país con un mínimo dun tercio do territorio ten que ser, bueno, o que teña as características de chan. E diredes que pouco pides, pero que hoxe temos o 20%. Quero dicir, eu creo que é unha proposta razonable. Quero dicir, cando temos unha superficie de, pois unha pendente de menos dun 12% de pendente, un tercio do territorio, tiña que comprometerse en todos os instrumentos de ordenación para un uso agrario e gandeiro en un potencial que temos. É verdad que só se seguimos pensando en monocultivo de leite e en monocultivo, pois ao mellor nos encontramos con dicir, bueno, pois tamén non debe ir porque a xente está nunha situación de dificultade. Bueno, efectivamente, pero aí tamén habería moito que decir, pero non é un momento, non? Despois, por outra parte, nós pensamos que se deben eliminar os intereses privados, por exemplo, en todo o sistema de prevención
bueno, de prevención, sobre todo de extinción, non? Prevención e extinción, porque, bueno, toda a limpeza, pois eso, pois de vías ou de puntos de abastecemento de auga ou de cortalumes, bueno, pois terá que ser complementada con ese servicio. Ten que ser profesionalizado, ten que ter condicións estables e dignas de traballo, quer dizer, non pode ser precarizado, porque neste momento falamos de moitos riscos a nivel hasta da saúde das persoas traballadoras, a nivel, bueno, pues a nivel de todos tamén, porque ao final non ser profesionalizado ponos en risco a eles e ponos en risco a nós, quer dizer, isto é unha cuestión importante. Como non tampouco vamos ter medios ilimitados para ese sistema profesional, por eso temos que facer todo a parte de prevención, de control de mato con medios racionales, e eu insisto, a gandeiría pode ser un gran activo, a gandeiría en extensivo, é dicir, non toda actividade agrícola e gandeira ten un impacto positivo no territorio, iso é así, ten que ser unha actividade agrícola e gandeira que teña un impacto positivo no territorio, non? Os grandes cebadeiros poden ser hasta un problema, non son un problema ambiental, non son, e non van xestionarnos máis ni menos o tema do mato. E, bueno, simplemente acabo, hai figuras importantes que podemos aproveitar para ter boas sinerxias con elas que están constituídas, que son un activo no país, como son as comunidades de montes para un desenvolvemento endóxeno, con intereses do propio territorio. Están tendo, bueno, pois, neste momento bastante dificultades, habría que ver cales son as eivas para facer unha boa xestión con eles, para consideralos activos e aliados. Non digo que o aproveitamento actual seña ideal, creo que non o é, pero hai que detectar cales son os problemas, pero tenen que ser figuras centrales no futuro. Bueno, nós pensamos que un territorio rural vivo necesita de moitas máis persoas na actividade no futuro. Bueno, a perda de persoas novas no medio rural eu creo que é un problema importantísimo, pero, bueno, non só que teñan ali a súa residencia e veñan a pasear o fin de semana, tamén que desenvolvan a súa actividade ali, e que ao redor xeneren outro tecido local económico nesta cuestión, non? O modelo de monte, eso que seña diverso, pois pode haber esa complementaria entre caducifolias, outro tipo de especies e por aí. En todo caso, as caducifolias non poden ser unha anécdota reducida ás franxas de protección. Tenen que ter un aproveitamento tamén, quero dicir, esa dimensión ambiental e todo este tipo de cuestións que estamos de acordo e que a tenen a todos os niveles, pero tamén, non lle podemos dicir á xente que o plante, que dedique o seu salario a coidar a carballeira. Quero dicir que ten que haber tamén un compromiso desde o público para desenvolver ese modelo sostible, quero dicir que o apoio seña unha sostibilidade real e non seña o mellor a unhas certificacións de sostibilidade ficticias que pode haber, non? Eu creo que non podemos separar tanto e compartimentar tanto, quero dicir, as persoas non somos un brazo e un ollo e tal, somos, todo está repercutido e integrado, e nos aproveitamentos isto de dividir, o da mina que lle interesa, o de non sei que da industria tal que lle interesa, o de gandeiría que lle interesa. Ten que haber un interés xeral da sociedade no seu conxunto que integre todos eses intereses sectoriais e diversos, e que non vivamos como se non houvese mañá, non? Quero dicir, eu supoño que teremos que ter un compromiso tamén cas seguintes xeracións, que non seña todo extraemos hasta que, directamente aí todo estea morto, non? Bueno, graciñas, seguramente me enrollei como persiana. Ben, grazas, Isabel. Agora damolle a palabra a Xavier Vázquez Pomariño. Ele é de Lugo, é biólogo ambiental, está vencellado aos movementos ecoloxistas dende o principio dos anos 80, traballa como consultor ambiental dende aquí, dende Santiago de Compostela, en diferentes eidos, dende a ornitoloxía, ao desenvolvemento sostible ou a cooperación ao desenvolvemento en diferentes países latinoamericanos. Cando queres, Xavier. Bueno, mentras Luis me bota unha man eu son diestro. Me bota unha man con esta historia, vou a comenzar a falar, así xa
De principio, para min, bueno, un pouco a presentación o que quería comentar é moi sinxelo, moi básico, e é moi sinxelo e moi básico por unha razón, e é porque eu o que sempre repito co tema dos lumes, non solamente co tema dos lumes, sino con moitas outras cousas, é que nunca vamos a poder resolver un problema se seguimos a pensar dentro dos marcos que crean ese problema, non? E iso penso que hai que ter moi claro. Entonces, o principal, penso eu, é saber cal é o marco do problema onde estamos, saber básicamente, decir, de onde ven esa problemática que temos, para, precisamente, unha vez que o saibamos, podernos salir de aí, non? Bueno, digamos que o marco no que nos movemos co tema dos incendios forestais ou dos lumes é absolutamente perverso. A min dame moita mágoa cando parlamentarios, quero dicir, dos que estades aquí, ou xente que opina, etcétera, etcétera, se indigna moitas veces, bueno, pues por un lume forestal nun momento dado, empeza a opinar, empeza a emitir unha opinión perfectamente lexítima, por suposto, pero empeza a repetir tópicos, non? Os tópicos que se levan repetindo en este país pois 80, 100 anos, non? E non é unha exageración, é dicir, non é unha cousa que se inventara alguén fai 20 anos ou alguén de 10 anos ou algo así, non? Os tópicos veñen desde moito antes, incluso podíamos rastrexalos prácticamente hasta o século XVIII en Xapón, posteriormente en Alemania e posteriormente trasladados a España, o conxunto de España, e tamén Portugal, con moito éxito durante as dúas dictaduras que houve nestes dous países, non? De xeito tal. Entonces, bueno, cando me invitastedes a esta comparecencia, eu que dixen, bueno, vale, teño 20 minutos, vou gastar 12, desos 20 minutos, quero gastar 12 en que vexades un vídeo, non? Entonces non é un vídeo calquera, é un vídeo de 1954, daquela creo que se chamaba vídeo, se chamaba Nodos. Podedes atopalo na web de Radio Televisión Española, a la carta, poñe de repoblación forestal. Entonces, digamos que aí ven o marco do que estamos a falar hoxe en día, non? Entonces, bueno, alédame moito ir despois dos meus anteriores compañeiros que falaron, porque basicamente eu penso que de aquí podemos ver como se resume o que está pasando, non? Entonces, bueno, sei que temos un problemiña que non hai... Ah, está. Sí, está. Vale. A ver, pois aí vades ver o vídeo, 12 minutiños, Onde estaba todo isto? Non sei se yo podemos... Bueno, non sei se se escoita ben, temos un problemiña aquí, un pouco de sonido, pero bueno. Escoitades? La belleza de su paisaje, el encanto indecible de sus rías, las bahías angulosas, la sugestión de la naturaleza que entrega sus dones para que sean cuidados y aprovechados por la mano del hombre y la protección del Estado. A pocos kilómetros de Pontevedra están enclavados la finca y palacio de Lourizán, que la Diputación Provincial ha pedido para que se utilicen en una obra del más alto interés nacional. Este es el Centro Regional de Enseñanza, Investigaciones y Experiencias Forestales, que pone en marcha la labor de repoblación que el patrimonio forestal del Estado efectúa con gran intensidad en la región gallega. El fruto del Eucalyptus globulus se extiende en los sequeros solares para que al abrirse salga la semilla. El Servicio Nacional de Semillas de la Dirección General de Montes posee en distintas provincias españolas 83 sequeros solares y 28 de calor artificial. La cantidad producida es de 613.000 kilos. La tarea previa es la de los análisis, tanto colorimétricos como en germinadora. Así se efectúa una perfecta selección y se conoce con exactitud la capacidad germinativa. En algunas especies, como la de la acacia, hay que recurrir a procedimientos especiales. Este servicio se halla en contacto con otros del extranjero para el conveniente intercambio. El Instituto Forestal de Investigaciones y Experiencias
estudia a través del centro regional la aclimatación de especies exóticas que pudieran resultar interesantes para nuestro país, como ha ocurrido con el eucaliptus y el pino de Monterrey. Actualmente ensaya la posible adaptación de 50 variedades de pino pinaster y de otros pinos exóticos, tales como el caribea y el teda. Durante el decenio 1944-1953, el Estado invirtió a través de la Dirección General de Montes 1.000 millones de pesetas en el Plan General de Mejora de los Montes Públicos, y la intensificación de las ordenaciones y el aumento de la producción de semillas ocupan en ese plan un puesto sobresaliente. Después de que la tabla sembradora distribuyó los piñones, brotaron tras el tiempo marcado los pequeños pinos, que han de ser amorosamente cuidados con el riego, estirpando también las malas hierbas que crecieron a su alrededor. Permiten las tareas que en el centro regional se realizan la especialización práctica de los ingenieros y ayudantes de montes. Entre los estudios figura la propagación vegetativa por injerto de ejemplares de pino pinaster que descuellan por su producción de resina. Aquí vemos uno de 5 años elegido entre 1 millón de su especie. Dio al resinarlo más de 40 kilos de miera, en lugar de 2 a 4 kilos, que es la producción normal. Las investigaciones se vulgarizan por medio de cursillos. Los guardas adquieren así los conocimientos necesarios para la preparación de viveros, apertura de hoyos, plantación, siembra, riegos, etc. De esta manera desempeñarán, no de un modo rutinario o empírico, sino con perfecta conciencia y conocimiento, la labor que les está encomendada. La tarea del patrimonio forestal del Estado quiere conseguir la defensa de nuestras vegas y de nuestros pueblos, cubriendo con los brazos verdes de los bosques las tierras estériles, origen de los torrentes y de los aludes que siembran la destrucción, aterran los pantanos y cortan los caminos. En los viveros se llevan a cabo diversas operaciones según se trate de obtener plantas de unas o de otras especies. Para el eucaliptus se forma el semillero recubierto con tierra abonada. Cuando han brotado un par de hojas, se trasladan las plantas para colocarlas una por una en macetas de tierra vegetal. En los bancales del vivero serán regadas con frecuencia, hasta que, llegada la época de su plantación en el monte, se le saque de la maceta. La planta conserva la tierra unida a las raíces, cepellón. Para estas labores delicadas está muy indicada la mano de la mujer. Rima bien la ternura femenina con el quehacer que requiere una finura y un tacto casi maternales. La repoblación forestal incorpora a la economía nacional el suelo de cerca de media España, hoy improductivo. En gran parte de este terreno se halla sujeto a la acción denudadora de los fenómenos torrenciales más diversos, como consecuencia de un clima tan extremado como irregular, que desde siglos actúa sobre uno de los relieves más accidentados de Europa. He aquí el proceso del crecimiento de la planta hasta que llega el momento en que ya puede ser trasladada al monte. Mientras se mantiene la actividad en los viveros, en los montes que se pretende repoblar, se va preparando el suelo, limpiándole de la maleza que le recubre y abriendo los hoyos en los que se colocará en el tiempo oportuno la planta que se le haya destinado. Las labores de la plantación se realizan con ritmo creciente y el personal encargado de esta tarea lo efectúa con evidente pericia. Actualmente muchas de estas labores se han mecanizado.
destinados a resolver y simplificar difíciles problemas. Los complicados mecanismos permiten una realización más rápida y completa en estos trabajos. Ganan volumen de tierra para las plantas al profundizar el laboreo y humanizan el trabajo al disminuir el esfuerzo físico. La política del Ministerio al estimular la mecanización se ha traducido en la divulgación de estas máquinas que antes solo eran conocidas por los técnicos y especialistas. Tienen ya su destino definitivo. Los tratamientos helvícolas, podas claras y limpias, se aplican a medida que van creciendo estas masas cuyas diversas fases presentamos. Al llegar a la edad de la corta solo quedarán los ejemplares sanos y robustos, porque se han eliminado los secos o los de mala conformación con arreglo al buen criterio ordenador y selectivo. La naturaleza propende a la anarquía y son la ciencia y la técnica las encargadas de corregir sus yerros. Al ritmo actual de estos trabajos, se han repoblado por el patrimonio forestal durante 1953 en distintas provincias españolas una extensión de más de 100.000 hectáreas. La cifra antedicha supone más de 500 millones de árboles, cantidad que aumentará en los años próximos una vez vencidas las dificultades que lleva naturalmente consigo la puesta en marcha de toda la obra. Con estos trabajos de repoblación se logra que zonas que hasta hace poco eran estériles o de rendimiento casi nulo se conviertan en centros creadores de riqueza que abastecerán a las industrias, a las minas y a los talleres de la materia prima indispensable en la mayor parte de ellas. La creación del lago artificial aumenta nuestra importancia piscícola, a la que colaboran eficazmente los laboratorios del Servicio Nacional de Pesca Fluvial. Al mismo tiempo, la hermosura del panorama constituye un grato deleite para nuestra mirada y nuestro espíritu. El desarrollo del plan de experiencias de resinación comprende un estudio de los diferentes sistemas y la aplicación de los estimulantes químicos. Así se compara la producción de miera en relación con la pérdida de madera que cada uno ocasiona. El UGES, reglamentario en España, es el testigo. Los otros sistemas son el americano de pica de corteza, los españoles de superficie en redondo con anchura de 25 centímetros, con caras múltiples y 5 entalladuras de 24 milímetros y de 12 entalladuras de 10 milímetros, y el espina de pescado, Masek, con anchura de 12 centímetros. El mirador de observación, atalaya desde la que se ejerce la más cuidadosa vigilancia. Con el fin de facilitar los trabajos de repoblación, se construyen carreteras forestales que después serán las vías de saca de los productos que se obtengan del monte y también servirán de cortafuegos en caso de siniestro. España ha emprendido bajo el mando y la orientación de su caudillo Franco la obra más grande de su historia. Desde 1940 hasta finales de 1953 se han repoblado 503.000 hectáreas. Dentro de 10 años estará repoblado 1 millón de hectáreas más. La obra emprendida es una nueva cruzada a la que han de estar vinculados todos los españoles que amen a su patria.
quero colocar. Mira, tes o... Ah, vale, sí. Non sei como vai. Vale, xa. Bueno, pois fai cousa de... Así, vale. Fai cousa de un par de semanas, pois en este mesmo vídeo, nun acto que fixeron en Coruña os compañeros da Marea Atlántica, bueno, as compañeras, porque eran casi todas mulleres, ademais, bueno, ao final aplaudiron o nodo. Entonces eu xa lles dixen, bueno, creo que é a primeira vez que en España, despois da transición, se aplaude un nodo, polo menos en público, ¿no? Entonces, bueno, en fin, isto dame pé a comentar unha cousa, e xa falo, é dicir, vos que non estades seguramente moi a favor desta magna obra, o primeiro que hai que vos teño que decir é que nin sodes españoles, nin amades o vosso país, non? Vale, bueno, pois isto é o primeiro marco conceptual, digamos, un pouco que hai que romper, non? É dicir, bueno, pensamos que non é dicir, que mellor hai que facer outras cousas, bueno, logo amades o país que queirades, pero bueno, mellor hai que facer outra cousa, non? Tamén hai outra historia, non? En este vídeo non se din moitas cousas, non? Unha das cousas, por exemplo, que non se din é que moitos dos montes que hai que se repoblaron en España foi feito manu militari, é dicir, os militares tomaban o control de parroquias ou concellos de determinados lugares e a partir de aí recollían reclutaban os mozos, os homes, e os poñían baixo vixiancia militar para repoblar os montes forzosamente, non? É dicir, é unha cousa das que non se fala, non? Se estiveramos a falar de Portugal, sería exactamente a mesma historia, non? É dicir, con Salazar e tal, non? E logo, por outra parte, este vídeo é de 1954, vedese que aí xa hai árbores grandes, é dicir, non, bueno, falan de que a magna obra empezou co caudillo e tal, bueno, en realidad isto é unha cousa que xa se empezou a principios do século XX en España, é dicir, non é que sexa que lle vaya eu a botar a culpa a Franco, senón que, bueno, Franco que foi o continuador de determinada mentalidade, non? Que, como decía, habría que rastrear as súas orixes en Xapón e despois en Alemania, non? Logo tamén temos aí, falando de economía, un pouquiño, bueno, algunhas cousas que se repiten varias veces ao longo do nodo, e é que, bueno, que se poñen piñeiros, pinos, eucaliptos, o sea, unha serie de árbores, e por fin se consigue que eses montos que eran improductivos sexan productivos, non? É dicir, eso primeiro, é dicir, basicamente eso que é un erro, é dicir, un erro conceptual, porque eses montes sí que eran productivos, o que pasa é que producían outras cousas, non? É dicir, simplemente eso, non? Que pasa? Que producían non para unha industria directamente, sino que producían precisamente para a supervivencia das labregas e labregos, non? É dicir, no momento en que se fai isto, ademais, vos pensade que é o momento xusto no que se emigra, é dicir, unha das emigracións masivas que hai no século XX, non solamente en Galicia, sino en Portugal, insisto, e en outros sitios do Estado. É dicir, un momento en que se emigra. Para onde? Se emigra para Cataluña, se emigra para o País Vasco, para Alemania, Suiza, é dicir, para calquer outro lugar, non? Básicamente o que se empeza a repoblar son montes en man común, non? Os montes en man común eran onde vivían precisamente, ou do que vivían precisamente labregos e labregas que non tiñan moito ou que non tiñan directamente nada de terreno en propiedade, non? E iso permitía que no territorio houbera unha gran cantidad de persoas vivindo dese territorio, non? O cambiar directamente ese uso desas zonas, simplemente toda esa xente ten que emigrar, non pode vivir de eso, non? Co cal, no terreo, digamos, no territorio quedan pequenos propietarios que sí que tiñan propiedades, co cal non son experto nin o pretendo en este tipo de historias, pero co cal tamén se muda completamente a modalidade ou a mentalidade precisamente dos labregos e labregas que quedan no territorio, que quedan aí, non? Dicimos que somos moi conservadores e tal, é unha comunidade de pequenos propietarios, pois efectivamente pequenos propietarios, pero debido, entre outras cosas, a esta cuestión, non? Ben, unha das cousas tamén que normalmente adoito a dicir sobre os lumes, cando me dicen, bueno, es que os lumes son un problema e tal, e digo, non, os lumes non son un problema, é dicir, o problema é este modelo, este marco que temos, non? Que é un modelo forestal, un marco forestal, non? É dicir, e os lumes únicamente son unha pequenísima, ademais, incluso consecuencia do tema de todo este marco forestal no que estamos metidos, non? Entonces, cando se fala de lumes, vou tratar ser moi didáctico, e creo que pensedes en vos mesmos, non? Se tedes, por exemplo, unha casa na que tedes unha chimenea francesa, unha estufa, unha cocina bilbaína, ou se fumades, que sei que uns cantos por aquí fumades, non? Creo que pensedes en vos mesmos, non? Que necesitades para encender un lume?
Bueno, pois o primeiro é o que eu chamo as 3 Cs, non? É dicir, isto é un invento meu, vamos, en fin, o primeiro que necesitamos son cerilla, un chisqueiro, ou cerillas, ou mixtos, non? É dicir, sería a primeira C, non? É dicir, necesitamos unha fonte que inicie o lume. Despois necesitamos outra cuestión, e é combustible. Se queredes encender un cigarro, necesitades ter un cigarro, non solamente un chisqueiro. Se necesitades encender a vosa cociña bilbaína na aldea, necesitades ter leña e algo para iniciar ese lume, non? E logo condicións. Si queredes encender un cigarro que está mollado, simplemente non vades a poder. Si queredes facelo cunhas condicións de vento brutais, ao principio vades a ter moitas dificultades, pero logo vai a tirar moi ben. Si estades encendendo a vosa cociña bilbaína na aldea, ao principio unha boa cantidade de... abrimos o tiro para ter unha boa cantidade de oxígeno que entre a toda velocidade no punto onde estamos iniciando o lume. Despois pechamos o tiro, claro, si queremos, non? É dicir, que isto é o básico e no que quero que pensedes cando se inicia un lume. E digo por unha razón, porque hai o que eu chamo a outra C, a C maligna, non? Que é a confusión, non? Porque cando se están emitindo opinións sobre o lume, o que hai é confusión. É dicir, entonces volvemos para atrás, estamos confundindo a primeira C ca segunda, ca terceira, mezclamos causas da terceira coa primeira, cada segunda ca primeira, é dicir, é un lío auténtico, non? Entonces ao final nos atopamos con isto, non? É dicir, con unha sopa de letras, sopa de conceptos, de estructuras, que non sabemos a que C nos estamos referindo en ningún momento, non? Entón, volvo para atrás de novo, non? Podemos actuar, pensade na primeira C, podemos actuar sobre o chisqueiro, é dicir, sobre os mistos, sobre as cerillas. Eso implica xente, non? E como moi ben estabas dicindo, vivimos en un territorio que ten moita xente e ademais a ten moi dispersa, non? E esa variable non a podemos eliminar, é dicir, non podemos eliminar a xente, non? Claro que todo o mundo non somos iguais, ou toda a xente non é igual, sempre se fala moito, bueno, de que pode haber, bueno, pois unhos pirómanos, unhos tolos que poñen lume, gamberros, é dicir, sempre se fai xente con interese, sempre se fala de todo, non? É dicir, pero esa variable non a podemos eliminar, sabemos que sempre vamos a ter alguén disposto con chisqueiro. E máis, moitas veces falamos de, é dicir, cando un se bota a culpa a outro, cando uns nos botamos a culpa aos outros e tal, bueno, que os gandeiros prenden en non sei onde, non? Entón, claro, moito ollo cando falamos de eso de os gandeiros prenden en non sei onde, é dicir, porque non é certo de todo, é un gandeiro. Entón, para montar auténticos follóns nun concello, e o sabedes perfectamente, é dicir, non se necesitan que os 80 gandeiros dese concello estean prendendo, é dicir, con que haxa un que prenda é suficiente, non? E o mesmo cos cazadores, é dicir, bueno, que aquí prenden os cazadores para cazar aquí e tal, non sei que, son todos os cazadores? Tampouco estou defendendo os cazadores, son todos os cazadores? Non, é dicir, con que haxa un que prenda, xa está, non? Entonces así, é dicir, digamos que temos que actuar sobre a primeira C, pero temos unha capacidade moi limitada, non? Como podemos actuar? Bueno, pois con educación, con concienciación. Cando falo de educación e concienciación non pensedes en cativos e cativas porque, bueno, é caer na trampa da educación ambiental, non? É dicir, pensade precisamente nos adultos, pensade en vos mesmos, en eu mesmo, é dicir, en persoas adultas, non? Podemos actuar de outro xeito e con policía, con vixiancia, pois claro que sí, é dicir, seguramente, é dicir, eso é un campo no que temos que incidir, non? Por que o digo? Porque moitas veces cando hai incendio, o primeiro que se di, por exemplo, por parte dos sucesivos, non iba a decir do presidente da Xunta, dos sucesivos presidentes da Xunta, é que, bueno, que isto foi intencionado. Entón, nos quedamos, foi intencionado, xa está, é dicir, non pasa nada, é dicir, non temos que pensar en outras cousas, non? É dicir, bueno, se hai xente, vai ocurrir isto, non? Tamén ocurren os accidentes, é dicir, que é unha cosa que moitas veces está infravalorada, é dicir, tanta xente constantemente, sempre cometemos todos algún error, pois desde un fumador hasta un tío que simplemente que emprende unhos garabullos para asar uns chourizos, é dicir, sempre pasan cousas. Entonces, esa variable podémola combatir, pero de un xeito moi limitado, temos que telo claro, non? Por outra parte, é dicir, a segunda C, o combustible, e isto é moi importante, non? E aquí xa empezamos a entrar en materia un pouco máis densa, non? Pensade, é dicir, como podemos actuar sobre o combustible? Podemos facer que haxa menos combustible? Pois sí, pero tamén podemos facer que haxa combustible que arda menos, non? Entón, se nós nos adicamos
como decía Ovidio, é dicir, a esa magna obra que é encher España de especies exóticas invasoras como son o eucalipto, pero tamén o piñeiro. Logo, se queredes, falo máis concretamente do piñeiro, que é o que está tamén infravalorado en toda esta discusión. Si falamos de eso e nos dedicamos durante prácticamente 100 ou 80 anos a encher todo absolutamente de combustible, concluímos ou pensamos que non podemos eliminar completamente o factor humano, a primeira C, é dicir, o primeiro C, logo non nos queixemos de que todo arda, non? E aí, bueno, pues dá pé a falar, pues efectivamente, un montonazo de cousas, como a famosa regla, bueno, a teño para falar despois, a famosa regla dos 330, e é que hai, o coñecedes todo o mundo, non? É dicir, por encima de 30 grados de temperatura, con ventos de máis de 30 km por hora e con humedade relativa de menos de 30%, esos incendios son prácticamente inapagables. E logo hai unha cuestión de, bueno, falouse tamén de economistas, hai unha cuestión de economía. Cantos máis eucaliptos plantemos, cantos máis piñeiros plantemos, quere dicir que van a tardar máis en venderse, porque vai haber muitísima máis oferta no mercado, por moito, digamos, que os demandantes dese tipo de materia prima incrementen a súa capacidade, non? É dicir, inda que montáramos 4 ences mañán, é dicir, sería moi difícil que se cortara todo, digamos, con determinada altura. Entón, aí é cando falou unha compañera fai un momento, é dicir, cando interven o lume de copas, que é o problema gordo, é dicir, cando temos esas tres condicións, e cando temos eucaliptos que son altísimos porque simplemente que non se dan vendido, é dicir, son de tamaño moi alto, aparece o lume de copas. Os lumes de copas simplemente son inapagables, non podemos apagalos. Simplemente se apagan, é dicir, cando chegan a un sitio onde se amorren ou ven con medios aéreos costosísimos e bueno, que cunha eficacia realmente limitada, non? Entonces, pensade, é dicir, que iso vai ocurrir algo, non? E isto me leva a terceira C, non? Que son a das condicións, non? Entón, claro, decimos, bueno, comentábamos, bueno, que Galicia é moi húmeda. É certo, Galicia é moi húmeda, pero durante determinados meses o ano. É dicir, Galicia ten un período de seca moi importante durante uns determinados días, normalmente uns cantos días no verán, que tampouco é todos os veráns iguais. É dicir, vivimos nunha zona que é a periferia do Mediterráneo, é dicir, cunha influencia atlántica moi determinada, moi clave, pero non é completamente atlántico, é dicir, nós non somos a parte baixa da Mariña de Lugo. É dicir, Galicia é moi amplia, moi grande en ese sentido, non? Entón, atopámonos que temos en determinados días do ano, nos vamos a topar que temos unha cantidade de combustible brutal, que o temos a moitos metros de altura, que o temos además con casas polo medio, como ben se comentaba, con todo tipo de infraestructuras, etc., e que ademais temos unhas condicións nas que eso non é apagable, e iso ocurre durante uns días o ano. Entonces, sempre estamos tranquilos cos incendios, é dicir, vos pensades en calquera ano de 2017 ou 2006, é dicir, 2005, calquera ano, é dicir, que haxe incendios, nós como galegas e galegos vivimos tranquilos todo o ano, non nos preocupamos. Cando nos preocupamos? Nos preocupamos 3, 4, 5, 7 días, 8 días, 10 días, non? É dicir, e aí é onde temos o problema. Aí hai unha cuestión que se chama o período de retorno, é dicir, que digamos, os que traballamos con temas de ecoloxía, medio ambiente, eso vamos, é o pan noso de cada día, e é que as cousas ocurren periódicamente, non? É dicir, as secas ocurren periódicamente, as chuvias torrenciais ocurren periódicamente, etcétera, pero non, ese período é amplio, non? É variable, non? Que é o que se chama o período de retorno. Entonces, digamos, en este momento pode haber secas importantes para cada 4, 5, 6 anos, 7, 8 anos, é dicir, máis ou menos, eso podría ser a media, que obviamente ten desviacións ou ten unha varianza máis ben, pero que ocurre si eses períodos, si esas desviacións e esas varianzas cada vez son máis pequenas e se construyen máis esos períodos de retorno. Bueno, pois nos poñemos nunha situación da que tamén hai que falar moi claramente, que é a cuestión de cambio climático, non? É dicir, porque cando estamos falando de cambio climático sempre é así como un rollo dos osos, bueno, no polo dos osos polares, e bueno, sempre cosas así moi tal, non? Fanse chistes co cambio climático, é dicir, cosa que me parece, bueno, chistes se poden facer con todo, pero bueno, denota moi pouca seriedade moitas veces, non? É dicir, lembro fai non moitos anos, fai 3-4 anos, é dicir, que había con isto do cambio climático unha viñeta, creo lembrar, na Voz de Galicia, que salían uns vellos mirando unhas mulleres novas de buen ver en bikini, e entonces decían que o cambio climático que non estaba tan mal, non? É dicir, bueno, en fin, o cambio climático non é tampouco tal cambio climático, sino que é caos climático. É dicir, realmente non sabemos o que vai a pasar, non sabemos como vai a ser a circulación do vento nos próximos anos, cales van a ser os períodos de retorno para as secas, non sabemos como
como van a ser os períodos de chuvias, posiblemente con moita máis torrencialidade, moitos máis explosivos. É dicir, en realidade non sabemos prácticamente nada, é dicir, ao respecto, pero o lóxico e o normal é que pensemos que pode ocurrir o peor e é que o clima cada vez sexa máis extremo, non? En condicións normais, non? Entón, podemos actuar sobre a terceira C, sobre as condicións? Pois moi dificilmente, é dicir, os que estamos aquí non vamos parar a inercia que ten o planeta Terra en este momento para modificar o quencemento global. Non o podemos facer moitas cousas, pero non o vamos parar por moi ben que fora todo no próximo século. Eso temos que telo claro. Por lo tanto, estamos pensando que o escenario no que nos vamos a topar, o das condicións, vai a ser terriblemente fastidiado, non? Entón, a cuestión é, a pregunta básica que podemos facer, o que nos podemos facer, é, podemos realmente acabar cos lumes? É dicir, a miña resposta é que non vamos a acabar cos lumes, non? Pero podemos minimizalos. Entón, podemos minimizalos se actuamos nos 3 puntos, digamos, nos que nos actuamos para poñer un lume, non? É dicir, que o das persoas, é dicir, que mete o chisqueiro, que combustible hai e as condicións, non? É dicir, podemos minimizalos aí. Entón, todas as medidas que tomemos de ordenación territorial e de plans, digamos, sectoriais que afecten o medio natural, o campo, a natureza, como querades chamalo, teñen que ir enfocados a minimizar precisamente o tema dos lumes. É dicir, seguramente non vamos a eliminar os lumes nas rías baixas nos próximos anos, pero podemos facelo, podemos facer que eses lumes non supoñan unha alarma, non morra xente, non haxa afeccións ás infraestructuras de maneira grave, non haxa unha afección grave á natureza, etcétera, etcétera, e ademais, cousa que é moi importante, se apaguen non con medios ilimitados como parece que hai agora, venga a meter cartos, é dicir, para os planes antiincendios, sino que sexan uns cartos controlados, uns cartos pequenos, non? Eso é fundamental, non? Entonces, un pouco resumindo, é dicir, fin dos tópicos, é dicir, é moi importante que pensedes vos, que pensedes, na miña opinión, é dicir, o que pensemos todos, na miña opinión, é dicir, que cando estamos dicindo algo, pensemos se é un tópico ou non, e pensemos se cadra dentro do marco dese nodo do franquismo que vos puxe ou non. E falo dun tópico, por exemplo, o tema do abandono. Vale, o tema do abandono, decir, bueno, vamos a ver, ti porque teñas unha leira abandonada vaise a queimar, é dicir, vaise de repente abandonas a leira e hai unha combustión espontánea, bumba, de repente hai un incendio e un problema. Non, é dicir, eso non ocurre. Moitos máis tópicos, o tema do mato que arde, tal, non sei que, bueno, é dicir, o mato, xa comentou a compañera, o mato é unha parte importantísima e básica dos ecosistemas en Galicia para a conservación da natureza, para a preservación do chan, é dicir, lembrade que absorbe, que son leguminosas e que absorben nitróxeno atmosférico, loitan contra o cambio climático e manteñen precisamente o sistema hídrico en boas condicións, non? É dicir, nun momento que vai haber cada vez menos auga, con seguridade, non? Eso nos leva a que temos que falar con rigor científico, é dicir, informádevos que hai moitas cousas ao respecto, incluso podo recomendar ler o antigo, vamos a ver, a editorial da revista Science do mes de outubro, que xustamente saliu uns días despois dos incendios aquí en Galicia, que falaba dos incendios en Chile, os incendios en Portugal, e que os achacaba directamente á introducción de especies exóticas, non? Tal e como ocurriu, por exemplo, en California, é dicir, con basicamente eucaliptus e pinos de Monterrey, curiosamente, non? Pinus pinaster. Despois, o tema dos conflitos de intereses, non? É dicir, non temos que evitar conflitos de intereses, digamos, cando estamos pensando no monte, entre distintos actores. Non pode ser que nun concello conflúan persoas que teñan uns conflitos de intereses tan grandes que un lles leve a facer cousas que un mellor en outras condicións normais non farían, non? Temos que desincentivar o lume. O lume en este momento está incentivado. É dicir, todo o Pladiga en realidade é incentivar o lume, é dicir, cantos máis lumes haxa, é dicir, máis vai haber de traballo en ese sentido, non? Cantos máis lumes haxa, máis viveiros vai haber. Máis maquinaria no monte ten que haber polas condicións actuais e todo este tipo de cuestións. É dicir, non podemos facer políticas que incentiven o lume. Unha cousa moi importante, non? É dicir, cando hai un lume, non, o primeiro que se pensa ao día seguinte, bueno, isto hai que restauralo.
nos metemos en outro campo, a restauración ambiental, que é un campo realmente complexo, non? Isto hai que restauralo, hai que cortar a madeira queimada, etcétera, etcétera. Bueno, é dicir, non hai nada absolutamente en ciencia que respalde que se debe cortar a madeira queimada despois de ser cortada. Absolutamente nada. De feito, é un problemón, porque se mete maquinaria pesada, se meten personas andando, en zonas queimadas se incrementa a erosión e se retarda muitísimo precisamente a restauración. Non sei quen mencionou antes o tema de, bueno, de botar palla, isto que se fai encima dos incendios. Bueno, pois hai investigadores galegos de aquí que teñen demostrado que mediron o asunto, porque basicamente a ciencia é medir, que demostraron que simplemente eso non sirve para nada. Pero resulta que hai uns helicópteros botando palla, non? O vuelo de helicóptero creo que está a 1.000 euros hora, non? É dicir, que hai alguén que gana con eso. Eso está incentivado. É dicir, son un exemplo máis dos múltiplos que hai, non? Despois, non subvencionar o lume. É dicir, se nós estamos... Isto saliu fai uns días no DOGA, é dicir, non estou falando de cousas abstractas como do nodo e tal, non? Isto saliu fai uns días no DOGA. Fai uns días se dixo que se iban a dar non sei cantos millóns de euros para plantar piñeiros, tamén frondosas, claro, sempre poñen a coletilla, non? É dicir, poñer piñeiros e tal en Galicia. Vale, eso é incentivar a segunda C, que é a do combustible, non? É dicir, se queremos que non haxa incendios, non podemos poñer máis piñeiros, non? Despois, tema de cambio climático, coñecemento climático, é dicir, non podemos seguir pensando que un modelo que o mellor lles funcionaba na época franquista, é dicir, bueno, vamos a poñer uns pinos e tal, aí por España, uns eucaliptos e tal, é dicir, non podemos pensar que ese modelo co actual cambio climático que hai, cos condicionantes que hai en este momento, van a funcionar ou van a seguir funcionando dentro... iba a decir dentro de 50 anos, non, dentro de 10 anos ou de 20, non? É dicir, non, simplemente non vai a funcionar. O monte, o medio é completamente diferente, non? Ten que haber profesionalización nos servicios de extinción de incendios, porque é algo moi serio. É dicir, o día que empecemos a falar de que a madeira queimada xenera furanos, carbofuranos, dioxinas, etcétera, etcétera, que vai a ser un problema de saúde moi grande para determinadas poboacións, bueno, pues empezaremos a chorar e, bueno, teremos os servicios sanitarios deteriorados, etcétera, non? Logo aí poño unha cousa moi curiosa que creo que reflexionedes acerca dela, é dicir, o fin dos planos forestais, non? Levamos con planos forestais, bueno, o do franquismo era un plan forestal, fíxose outro plan forestal, creo que foi no 92, non? Se non me equivoco, e agora se está falando de outro plano forestal. É dicir, por que temos que facer un plan forestal, non? É dicir, que postos a isto, é dicir, por que non facemos un plan de leite de vacas de leite, ou un plan de ovellas, ou porque non facemos un plan de flores, ou un plan de ervas aromáticas. É dicir, hai 50.000 cousas que están actuando no territorio, é dicir, das que podemos facer un plan, pero non, temos que facer un plan forestal que vai cargado de cartos, non? E iso é un problema moi gordo. Entón, eu simplemente o que diría é, non necesitamos un plan forestal. Que necesitamos entonces? Un plan para o rural. E iso é ordenación territorial, e diálogo con todos os sectores, e sobre todo, bueno, falouse antes un pouco dos economistas. Eu penso que os economistas son actores moi importantes en todo isto, non? Por unha razón que poño aí, non? É dicir, o custe de oportunidade, que en ecoloxía se chama balance enerxético, non? O custe de oportunidade, ti fas unha cousa e con esa cousa ganas, pero seguramente o hai que pensar, é dicir, que estás deixando de ganar se fixeras outra cousa, non? Entón, o problema do forestal en Galicia é que efectivamente é un negocio para uns cantos, claramente, é dicir, pero o custe de oportunidade é brutal. E por outra parte estamos subvencionados, o sea, estamos subvencionando todo eso, porque un pladiga de 150 millóns de euros anuais non deixa de ser unha subvención, é dicir, aos incendios, non deixa de ser unha subvención a toda esa situación, non? Hai outra cuestión básica, é dicir, temos que controlar o DOC se queremos cambiar, finalizar esta historia, non? É dicir, temos que tomar o control do DOGA. Eso supón cambiar, digamos, cousas como o programa de desenvolvemento rural, poño do 2014-2020, que está aprobado pola Comisión Europea en 2015, que son esa burrada de millóns de euros, é dicir, para 6 anos, é dicir, son 300 millóns de euros para 6 anos, e que basicamente, se o mirades polo miúdo, pois non van para carne, non van para leite, non van para agricultura, non van para froitas, non van para nada, salvo para piñeiros. E aquí quero descargar o tema dos piñeiros. Parece que hai unha certa batalla ganada, é dicir, co tema dos eucaliptos, que todo o mundo que entende que son de Australia, que arden moito, que son un problema,
e tal, pero que os piñeiros simplemente están, digamos, un escalón por debaixo en problemática, decir, do que ten os eucaliptos. Os piñeiros en Galicia non son autóctonos. Discútese moito isto de que quedaron xa acabo, de unhos piñeiros relictuais que sería o Pinus pinaster en determinados momentos en Galicia, porque hai unha continuidade polínica mínima, pero non sería máis que eso, máis que sería relictual. É dicir, todos os piñeiros que vedes, o noso himno fala dos piñeiros, é dicir, xa en ese momento, é dicir, é unha especie exótica e invasora, ademais, non? Que ten unha propiedade e que transmite o lume aínda máis rápido que os eucaliptos. É dicir, cando queremos pensade no de un lume combatible, non? É dicir, un modelo apagable. Cando queremos combatir un lume, se temos piñeiros, é dicir, non o vamos a poder apagar, non? En cambio, en ese programa de desenvolvemento rural, que vos invito a lelo, é dicir, basicamente o que se vai a encher de piñeiros a provincia de Ourense e o interior de Lugo, non? É dicir, bueno, máis sitios, pero bueno, basicamente eso, non? E logo tamén, que temos que ter? É dicir, obviamente, consenso. É dicir, e non un plano sectorial, é dicir, para que pensedes no tema, un plano sectorial que únicamente fale de forestal, é dicir, obviamente non pode ter consenso. O consenso que se lle pode pedir a eso é un consenso falso, un consenso entre partes interesadas, non un consenso entre o conxunto da poboación, non? E por último, poñovos esta imaxe que está sacada dunha publicación da Xunta de Galicia, é oficial, quero dicir, podedes atopar en internet no plan da paisaxe de Galicia. Non se ve moi ben, foron moi hábiles co uso das cores aí precisamente, pero bueno, vedes en ese verde azulado. Ese verde azulado é a masa forestal galega de especies exóticas. É dicir, que penso que fala por si mesmo, non? E un verde así como máis bonito, é dicir, o outro verde serían masa forestal autóctona, é dicir, bosques. Non pensedes que as masas forestais, que os cultivos son bosques, non caíades tampouco con esa trampa dialéctica, non? Non, é que arderon bosques de piñeiros, non, os bosques de piñeiros non arden, o que arden son cultivos de piñeiros ou cultivos de eucalipto, non? Bueno, pois esa situación actual de Galicia, non? O resto que se ven gris sería ou ben zonas urbanas, ou ben zonas agrícolas, ou matorral, mato, ou bueno, pois polígonos industriais, carreteras, bueno, zonas agrícolas e gandeiras. Co cal, prácticamente todo eso pode arder, non? E por que digo prácticamente? Bueno, porque esta franxa, collede aquí está Ferrol, se colledes esta línea, aproximadamente así, aquí estaría un poquinho máis así, esta línea é o norte de Galicia onde non arde, non? Entonces, claro, un dos tópicos que se dice, bueno, es que na Mariña de Lugo non arde porque o monte está ordenado. Eso é outro tópico, é dicir, cando a xente fala ou falamos de que o monte está ordenado, en realidade non sabemos o que estamos a decir. Simplemente estamos a decir que están mans de Ence, non? Ou algo así, non? Ou de grandes empresas, non? Aí simplemente non pode arder pola terceira C, polo que vos comentaba, porque aí non hai condicións para que arda. Entonces eu o que vos invitaría é a que forades cunhas bombonas ou con unhas latas de gasolina o 15 de agosto a calquer punto de aquí para arriba, me dá igual o día, enchedes todo de gasolina, podes poñer bombonas de butano, poñedes un chisqueiro e se apaga solo, non? E aí non pode arder porque non hai condicións, que non vos vendan a moto de que non arde porque hai ordenación. Non, que pasa? Curiosamente aí é onde máis productividade hai cos eucaliptos, precisamente porque non arden e precisamente porque hai humedade ambiental ao longo de todo o ano e crecen máis, non? Que digamos, desde un punto de vista racional, non? O único sitio onde se poderían plantar eucaliptos para unha produción racional en Galicia sería esta franxa. E o resto, simplemente o que facemos é alimentar, digamos, determinadas empresas, determinados intereses que non veñen a conto de nada, non? Lembrade as regla dos 330, lembrade o tema de lumes de copas e pensade se aquí o 15 de agosto, é dicir, en toda esta zona de aquí, con ventos do nordés, si isto é apagable, que coincide ca zona onde máis personas hai en Galicia, ou aquí, cando veña un vento do nordés máis extremo, que ven, bueno, prácticamente do leste, non? É dicir, que ven este sentido, si apagable esta zona ou todo isto, non? E xa non digamos, bueno, pois as zonas de piñeiros, precisamente da provincia de Ourense, e os grandes conflitos que hai precisamente con gandeiros e cazadores por non ter, digamos, un consenso previo do uso do monte, non? Entonces, pensade se iso é apagable, non? Nada máis, quédame moitísimas cousas por decir, porque podría estar falando desto horas, non? É dicir, deste tipo de historias, e o único que vos vou a comentar é que por decir este tipo de historias nun medio de comunicación público como é el diario La Vanguardia no mes de octubre de 2017, en este momento o Colexio Oficial de Ingenieros de Montes de Madrid púxome unha querella por daños al honor
polo importe de 30.000 euros. Xa vos contarei no futuro como acaba ese conto. Moitas gracias. Gracias, Isabel, gracias, Xavier. Bueno, pois, se vos parece, abrimos unha quenda de preguntas e de declaracións. A xente quere facer preguntas ou ben aos 4 poñentes que estiveron pola mañán, ou se quere facer unha aclaración para incorporar tamén o documento. Quen quere abrir o melón por aí? Ou quedou todo moi claro, hai moita fame. Celtia. Decías que os medios aéreos que se estaban empregando para atacar os lumes, porque claro, era un negocio e tal, pero ahora mismo temos uns lumes cada vez máis grandes, incendios forestais, lumes máis perigosos, e ademais que se concentran, entón o fume non deixa traballar os medios aéreos. Entón quería destacar tamén que os medios aéreos non funcionan en grandes incendios forestais ou non funcionan en vagas de lume, non poden elevar voo. Polo tanto, non funciona, non ten salida, non ten. Era para reforzar un pouco a tua intervención sobre os medios aéreos, pero bueno, que grandes incendios forestais non teñen nada que facer, que aquí na Galiza o que temos que facer, dende o meu punto de vista, e o que viñemos facendo para apagar os lumes é a guerra de guerrillas, e iso son brigadas pequenas e ben conformadas. Sí, bueno, o que comentaba a compañera precisamente, decir, si nós non queremos que teñamos ter grandes lumes en Galicia, o que temos que facer é xenerar un paisaxe mosaico, non? Entón, en ese sentido, hai un instrumento que tamén é a PAC, é dicir, a PAC penso que, bueno, é o 50% dos orzamentos da Unión Europea, tal e como está conformada a PAC, é dicir, que os calificativos que me salen non se poden decir en público, non? É dicir, pero non é un instrumento que sirva para absolutamente nada, senón, digamos, para incentivar as malas prácticas agrícolas e gandeiras na Unión Europea, desincentivar as boas prácticas agrícolas e gandeiras, ter problemas como este dos lumes. En cambio, podría ser, si se orientara de outro xeito en determinadas áreas con grandes riscos de incendios, como é toda a cuenca do Mediterráneo, particularmente Galicia e norte de Portugal, podría ser un excelente instrumento precisamente para ter esa paisaxe apagable, é dicir, vamos chamarlle así, unha paisaxe apagable, non? Entón, que pasa? É dicir, é máis importante, na miña opinión, é dicir, que un gandeiro poda ter un prado, non vou a falar dun cultivo de miña, pero bueno, que poda ter un prado para loitar contra os lumes, inda que aparentemente non teña moito que ver, é dicir, que ter que gastarse cartos en ter helicópteros ou gastarse cartos en traer o que te vai a producir ese prado, en traelo pois de soia transxénica de Sudamérica ou millo transxénico de Estados Unidos, non? É dicir, que como se está alimentando o noso gando en boa medida, non? Entón, bueno, eso é a historia. Eu por meterme un pouco con Xavier, falabas do tópico do abandono, non? E eu creo que hai que matizar un pouquiño, porque sí que é un abandono preocupante, e a mí me parece que é preocupante precisamente na ceda combustión, non? Que é a seguinte, é dicir, efectivamente aquel abandono que sigue un ciclo bionatural, bueno, antes o comentaba con Celtia, acabará sendo, co paso dos anos, paisaxe autóctono, non? Pero aquel abandono antropizado, aquel que ten excesos de fertilizantes, que ten lixo incorporado, que sufriu movimentos de terras, que é froito de almacéns, residuos, etc. Claro, aí sí temos un problema, non? Ademais, un problema cando ese abandono é dunha peza que antes cumpría unha función social. Me refiro no sistema territorial tradicional, non? É dicir, neste país con 30.000 núcleos, claro, que se produzan abandonos ven dun proceso, digamos, de deterioro, non? E ademais, cando falamos de abandono, temos que falar de un matiz cuantitativo, que porcentaxe de parcelas temos abandonadas, se estamos falando dun porcentaxe baixo, ou se é digamos, unha manifestación masiva de que entón é un abandono do país, non un abandono dunha parcela, non? E cualitativo, onde se produce ese abandono, non é o mesmo nunha franxa urbana, de límite urbano, que nunha franxa de montaña, é dicir, pode haber eses problemas. E, sobre todo, finalmente, non? O abandono, polo menos no que eu tratei de transmitir, é un síntoma de colonialismo. É dicir, no sentido en que
ese desplazamento de campesiños, dese espolio rural, ese esgotamento da identidade territorial, etc. Claro, é precisamente o que pretenden. Se non hai xente, se se abandona, quen o defende? Quen defende o territorio? Quen son os primeiros? Quen é a primeira brigada antilume, non? É dicir, ese é o, digamos, a que a mí me preocupa do abandono. É certo que un mato non ten por que arder se non se lle prende lume, non? Esa parte na que estou de acordo, non? No outro me parece que sí que é interesante. Sí, non, sí, o sea, a ver, non puntualizáis e cara moi ben, é dicir, a cuestión é que cando alguén lle preguntan, é dicir, bueno, por que arde Galicia, non? Entón, un tío, unha persoa, o primeiro que di é que está abandonada. Vale, é dicir, eso, efectivamente, como acabas de dicir, eso é un problema, pero non é todo o problema, é dicir, ten que haber máis cousas que eso, non? E logo, o tema do abandono, entendede precisamente que o mato arde rápido, eso non hai, é innegable, non? Acumula moita biomasa, seca moi rápido, etc. Pero, bueno, o mato é o primeiro estadio para que haxa bosque, non? Entón, se nós queremos recuperar ecosistemas naturales boscosos, debemos deixar o mato, non o podemos tocar, non? Entón, hasta que punto é lóxico, é dicir, que en este momento se estea dicindo dende a Xunta que hai que cortar, facer franxas de protección independentemente do que ali haxa, non sei que e tal, e logo que ao mesmo tempo a propia Xunta, como pasou fai creo que 2 semanas, é dicir, saca unha línea de axudas para poñer combustible, para poñer piñeiros, é dicir, a ver, estamos tolos, é dicir, por un lado cortamos, por outro poñemos, é dicir, eso non vai a ningún lado, non? Entonces, eso é o que me refería, é dicir, que Galicia arde porque está abandonado, pois non deixa de ser un exercicio de mera impotencia, ou é como decir, bueno, Galicia arde porque hai xente que prende lume. Bueno, pois sí, claro, hai xente que prende lume, pero iso non é a causa pola que hai un incendio masivo, nin aquí nin en Portugal, non? Ese tipo de cuestións penso que hai que telas sempre moi claras, non? É dicir, cando alguén vos diga, pasa con todo, é dicir, pero particularmente co tema dos lumes, unha causa, esta é a causa polo que arde tal, é dicir, unha única causa, única simpleza, non? É dicir, sabedes que está errado, sabemos que estamos errados, é dicir, unha cousa que ten unha, bueno, pues, ten múltiples causas, múltiples orixes, moi complexa, interaccionan entre sí de distinto xeito en cada sitio, entonces, pues bueno, non nos pechemos a ese tipo de cousas, non? Aqueles impresionantes incendios, falei co conselleiro e aparte deso daquela, o conselleiro, e aparte deso, bueno, pues, mandei unha carta a prensa co algunhas propostas que se podían tomar para evitar os incendios a nivel personal. Eu concretamente traballei sempre na industria, son, podemos dicir, industrial, son ingeniero técnico industrial, pero son presidente dunha comunidade de montes na Ribeira Sacra, porque abandonouse todo, como ahora, desde que me xubilei, estou en ambos sitios, pois permanezco casi xa tanto tempo na aldea como ali xa casi non hai xente, pois bota o mau do que sabe un pouquiño, non? E entón conozco, porque, bueno, tamén nací no monte, no rural, conozco bastante o rural, non? E entón, bueno, eu, por exemplo, con isto último que dices, que as causas, eu non sei o porcentaxe, pero un gran porcentaxe, un grandísimo porcentaxe é o abandono do monte, non? O abandono. Xa nin se sabe de quen son as fincas, entonces, por chispas eléctricas, por rayos, por descuidos, por algunha personiña que tal, pois se producen os incendios, pero se non houbera ese abandono tan grande non habría os incendios. Eso é así. Eu creo que, salvo Galicia, un pouco norte de Portugal, Zamora e poucos sitios máis, non hai un abandono en toda Europa semellante ao de Galicia. O sea, está aproveitado o monte, está aproveitado en todas partes do mundo. Bueno, me refiero non a África, onde están os animais e estas cousas, pero no resto do mundo occidental é así. Eu, entón, como primeira medida, poñía a valorización do monte. O
o sea, para evitar un pouco os incendios. Donde vale o monte vale, eu conozco moi ben un concello en Cerdido onde hai monte, onde hai plantacións ordenadas e non hai incendios, está no medio de outras zonas onde hai incendios, pero naquele concello non hai incendios. E a mí o que me chama moita atención é que nós exportamos, o sea, de países deses avanzados industriales, pois exportamos de todo, o sea, madeira. O sea, eu estou facendo unha casa ali en Ourense e a madeira ven de Alemania. A madeira que podía haber perfectamente aquí, pois ven de Alemania, ven de Finlandia, de Suecia e tal, pero concretamente aquela ven de Alemania, un país plenamente industrial. Despois ven soja, ven millo, ven de todo de Estados Unidos, outro país industrial, ou de Argentina. Bueno, Argentina non é industrial, pero de países industriais. Non sei que miramos, pagámoslo máis caro, entonces, claro, eso hai que, de alguna maneira, hai que valorizalo, non? Despois, bueno, se dicía, non se pode facer eu parece que entendí, o mapa forestal que non tiña interés. Eu creo que sí. O plan. Que? O plan. O plan forestal. Vale. Porque eu tuve un irmão que traballou moitos anos en Canadá e ali se limita perfectamente. E non só definitivamente, sino por anos. O sea, que aquí podes plantar viñedo, por exemplo, en Canadá, que se planta viñedo, este ano, o ano que ven non, ou o ano que ven aquí se planta tabaco ou non se planta. O sea, quer dizer, teñen ordenado perfectamente o monte, teñen ordenado. E iso non quita que o medio ambiente non existe en Canadá, por exemplo, que hai un cuidado e unha sensibilización moi grande con ele, pero está perfectamente ordenado. O monte como unha industria, eu entendo así, o sea, non entendo unha cousa solo para ver, o sea, porque incluso, non sei, eu son anti-eucalipto totalmente, pero non me importa que se plante eucalipto en certas zonas, o mellor que non se pode plantar outras cousas. Despois, bueno, eu creo que moitas das cousas que dixen, que escribín aquí no ano 2006, prácticamente coinciden co que se está dicindo ahora. Daquela non se dicían tanto, ahora sí. Algúnha cousa, por exemplo, a mellor, simplemente citaría o daño que fan, por exemplo, os corzos e os xabarís para a xente que quere plantar millo, que quere plantar cousas e non se di nada desto, pois é importante, porque, por exemplo, na Ribeira Sacra, en Pará de Sil, pois a xente xa non pode plantar, e agora xa se empezaron a meter nas viñas tamén, concretamente os xabarís. Pois a xente planta, pois vai plantar uns castiñeiros ou uns carballos, e ven o corzo e os come, xa non planto, ten que poñer unhas cousas que valen moito, e entonces, bueno, pues, €1, creo. E claro, contra eso, eu non vou contra a caza, pero elí eu era pequeno e non había ni un corzo ni un xabarí, nunca, había lobos, osos, meus pais falaban dos osos, eu non conocín os osos, pero sí que non había xabarís nin corzos, e agora, pois é o que ves, por a noite sales por ali, xa se poden facer hasta excursións por a noite para ir velos, non? O sea, diante das casas e tal. Eu creo que eso, de alguma maneira, había que evitar. Eu xa digo, non me quero estender nada do que teño por aquí todo escrito, que xa o escrito daquela. Eu creo que, desde logo, como unha pincelada, botarlle a culpa aos incendiarios é unha barrabasada, porque están ali, por exemplo, en Pará de Sil ardeu unha cantidad enorme de terreno, enorme. Non fixo moito daño porque foi moi corto e foi por arriba, entón non fixo excesivamente daño e as casas se defenderon. Algúnas cousas como o Mosteiro Santa Cristina tamén, pero nin siquiera foi en Pará de Sil, foi en Xunquera de Espadaña onde se produciu o lume, a 20 e tantos kilómetros, pero con esas condicións que había, non houve múltiples incendiarios. Seguramente que alguén se escapou o lume alá en Xunqueira de Espadañedo e veu todo, atravesou a montaña, a Cabeza da Mega, atravesou todo, anduvo por onde quixo o lume. E aquela noite, además foi nunha tarde, nunha noite, non había maneira de apagalo. Non ardeu máis de verdadero milagro, salvo que os veciños ali nas casas trincheraron e o pararon, pero eu creo que, xa digo, non é os incendiarios, é unha que usa a Xunta para dicir,
existe algún, sí, home, sí, pero non, por exemplo, o lume máis grande que houve en Portugal, o lume máis grande, despois de múltiples tal, unha línea de baixa tensión, os que están en mal estado e que produciu lume, non foron, incluso o tren que vai en algúns sitios produce lume, o sea, eu eso sí que pode haber. Collemos, porque hai máis turnos de palabra pedidos e quedamos pouco tempo. vai haber no futuro unha demanda por parte de gandeiros ou de vendedores vinculados á actividade agropecuaria. Vai existir demanda deste territorio, que sería unha gran noticia para o mundo do monte de Miño. Vais dar máis palabras ao contestar? Vou dar máis, pero non sei, hai dúas máis. É que hai tres palabras máis. Como preferides? Como preferides, os ponentes? Sí, pois contestado ahora, quedan tres palabras. Xa, alguén máis quere que apunte para pechar xa? Nada, está Manuel, Mercedes. Perdón. Considera que vai a vela. Bueno, todo isto é bastante máis complexo que dar unha resposta así moi frívola, non? Quero dicir, eu creo que neste momento que houve unha perda de activos agrarios e isto debiuse, bueno, a moitos factores. Quero dicir, houve, bueno, primeiro temos unha cuestión de tasa negativa de relevo xeracional, co cal, se a tendencia é actual, vamos seguir perdendo activos agrarios. É unha cuestión, bueno, que se está dando a nivel global, e quero dicir a nivel galego, pero tamén a nivel global. De feito, nos últimos 10 anos perderonse o 25% dos proxectos agrarios gandeiros a escala europea, quero dicir, é unha tendencia global, non é unha tendencia só aquí. A min, bueno, non me gusta moito frivolizar cas cousas, non? Entón, este é unha cuestión. Pero eu sí creo que é unha necesidade. É dicir, eu creo que temos a necesidade de buscar desde puntos de vista diversos, tamén de xestión do territorio, pero tamén diversos. Eu creo que no medio rural
bueno, o tema do abandono e do feito de que cada vez queda unha población máis envellecida, podemos falar de que implica, non? E vai ter moitas repercusións. Neste ámbito estámoslo vendo. Pero eu creo que é un drama social. Xa moi superior a isto, eu creo que o feito de que en moitos lugares só queden persoas maiores cunha renta moi baixa, que é a media que temos en Galicia, e moitas veces que a súa renta non lles vai dar nin siquiera para os cuidados que necesitan, que eran cuidados asumidos en gran medida por unha rede familiar, e agora pasamos dese modelo a un de baixos ingresos. Parece que me estou indo do tal, pero bueno, eu creo que hai unha necesidade grande de buscar unha estrategia para que persoas poidan desenvolver proxectos vitais no futuro na zona rural, con medios de vida, e ao redor deses medios de vida xenerar outros. Entón, para iso, a tendencia hai que revertila, e seguramente teñamos que ver que posibilidades hai para desenvolver no futuro proxectos nese medio rural. Entón, eu creo que, bueno, hai moitos factores que indican que a dependencia alimentaria de Galicia que está tendo hoxe, que ten moita, en moitos, na alimentación do gado, ten dependencia alimentaria na froita, en cantidade de cuestións, bueno, no futuro, pensar que esa importación, coa mellor con os custes enerxéticos que non van ir á baixa, bueno, con moitos factores que temos, que ao mellor hai que pensar nun interés xeral que implique, bueno, aproveitar o potencial, romper vulnerabilidades que nos podan xenerar unha estructura productiva totalmente, bueno, que ten moitas eivas, e a facer políticas para iso, non? Quero dicir, eu creo que per se non vai haber a demanda, per se non a vai haber, eu creo. Incluso ao revés, eu creo que vai haber a tendencia de continuar con esta dinámica de abandono. Entonces, vamos ter unha catalogación, pero non vamos ter a demanda. Entonces, para facer eses proxectos productivos agrarios e gandeiros vai haber un acompañamento, unha acollida desas persoas xóvenes. Eu entendo perfectamente a xente que quere marchar do medio rural a un ámbito urbano, pero creo tamén firmemente que hai persoas que hoxe están que non marcharían se tuveran posibilidades de desenvolver un proxecto vital nesa zona, ou incluso que poderían pensar en facer un proxecto no medio rural aínda hoxe estando na zona urbana. Entón, a mí pareceme que o goberno galego ten que buscar ferramentas e instrumentos, ver o potencial, ver esa oportunidade e diseñar un proxecto que abranga todas estas cuestións. Eu creo que por sí, ahora, estou convencida de que hai un potencial enorme en Galicia. Eu non sei se somos conscientes que por clima, por zona, bueno, polo tipo de suelo que temos, polo tipo de a nosa posibilidade productiva no sector primario, agrario, gandeira, forestal é inmensa, temos unha diversidade enorme. Ahora tamén creo que para iso hai que cambiar o modelo totalmente, incluso no propio forestal. Claro, eu non podo decir vou considerar productivo unha plantación de carballos no forestal e plantar os carballos que eu vexa. Home, podo ter o disfrute que tamén é lícito e hai que observar esa dimensión social, ambiental e todo eso, pareceme moi ben, pero no productivo tamén hai que ter investigadores, científicos, desenvolver proxectos de transformación ou de formación ou de plantación en todos os ámbitos, e no agrario, por suposto. No agrario eu creo que temos modelos pensados hai 50 anos e nin no forestal, nin no agrario, nin noutros lugares valen. Non podemos seguir pensando como con circunstancias de hai 50 anos, nin polo que vai, nin cal é a perspectiva enerxética, nin cal é a población que vamos ter. Temos que pensar que o mundo cambiou. A primeiros de século, Europa representaba o 25% da economía mundial. Bueno, pois cando acabe este século vamos representar o 4%. E esa é unha realidade. E a población europea, que era moi significativa na escala mundial, pois agora vai ser unha población mínima, a niveles todos, xeoestratégicos e de todos os niveles. Entón, o mundo cambiou e creo que vamos ter que analizarlo en serio. Eu entendo que cada sector ten os seus intereses e pareceme lícito, pero entendo que nun ámbito de goberno que representa o interés xeral ten que aunar todos eses ten todos eses intereses, contar co coñecemento, co interés da población xeral e tamén co interés sectorial. Entonces, non sei se me liei, pero non din solucións, pero creo que é unha necesidade este tipo de cuestión.
é só unha cousa no tema da fauna salvaxe, únicamente, non? Cando alguén lle baixan o salario, parecelle unha cuestión fundamental, ou se queda sin el directamente, non? Os danos para algunha xente no seu medio de vida están sendo enormes, entón hai que prestarlle atención tamén a esa cuestión. Hai cuestións que son bens comuns e bens de toda a sociedade, e hai que pensar entre toda a sociedade como contribuímos para pagar eses danos entre todos solidariamente. Aproveitamos recursos, ao mellor nos beneficiamos deles, outras veces necesitamos o apoio social de bens que consideramos comuns, e entre todos esos temos que facer un sistema. Antes comentaba unha compañeira das axudas do lobo. As axudas do lobo, moita xente nunca chega a cobralas, e hai xente que as cobra os 3-4 anos. A calquera de nós que nos digan unha parte do seu salario vai cobrala dentro de 3 anos, pois pareceralle que non tal. E despois eu tamén creo que en todas as cuestións hai que facer un seguimento das propias poblacións por comunidades, un servicio de prevención con criterios científicos e este tipo de cuestións, porque hoxe, por exemplo, están nos alertando xa desde Europa que temos un problema sanitario gordísimo, por exemplo, coas poboacións de Xabarín, triquinosis, brucela. Entonces, este tipo de cousas, eu creo que ten que haber un servicio de prevención público da natureza, con medios suficientes, e que faiga todo un traballo integrado, pero tampouco estou de acordo, como seguramente é bastante entendible, en que isto teñan que pagar a xente gandeira, ou a xente que vive no medio rural, que hai moita xente que xa ten o monte abandonado, o monte entre aspas, quero dicir que non estou falando dunha plantación determinada, teno ao pé da casa e non é capaz de levantar unha pataca arriba, por exemplo, non? Sí. Grazas, Isabel. Manuel. Sí, moi brevemente, a pregunta que facías é moi interesante, é dicir, se vai a ter demanda. Eu sou un poquinho máis radical, eu digo que vai haber unha demanda brutal, e ademais moitísimo antes do que nos pensamos, por unha razón, e é que non estades mirando, en xeral a sociedade non mira, os parlamentarios tampouco, salvo algúns parlamentos do mundo, non miran ao maior problema ao que se enfrenta a humanidade nos próximos anos, non? É dicir, nos próximos anos non é dentro de 100 anos, os próximos anos é en cuestión de lustros, en moi poucos lustros, que é o teito do petróleo, o peak oil. Hai un informe do Parlamento intergrupos do Parlamento Británico, por exemplo, fai pouco, que presentamos fai un ano, creo, os distintos grupos parlamentarios aquí en este Parlamento, é dicir, está traducido, podedes traducido en inglés, podedes ler en galego, é dicir, está en PDF, lo podo enviar se queredes e tal. Entonces, ese é o maior problema ao que se enfrenta a humanidade en este momento, é dicir, todo o demais son chorradas prácticamente, non? É dicir, simplemente porque non vai haber enerxía disponible para manter todas as actividades que mantén a civilización en este momento. Unha das que non vai a poder manter é que territorios, falo de Galicia, pero me dá igual, podría falar de calquer outro lugar, é dicir, que territorios concretos non teñan capacidade de alimentarse a sí mesmos. Entonces, salvo metendo inputs de enerxía externa, de enerxía fósil en este momento, non? Por lo tanto, non me cabe ninguna dúbida que como non vamos a poder importar nin soia, nin millo, nin absolutamente nada de territorios que estean a partir de determinada distancia, o consumo vai a ter que ser forzosamente de proximidade. Eso chamase manter un sistema óptimo en ese sentido, sería facer un país resiliente. Entón, todo o problema é que todas as políticas que en este momento estamos a observar están a destruir a resiliencia de todos os países, de todas as comunidades, de todos os povos, dos concellos, me dá igual a escala a que poñamos o asunto, non? Entón, a mí non me cabe ninguna dúbida, é simplemente decir, preservar territorio cultivable, territorio no que podamos introducir tergando, é dicir, simplemente cultivar, simplemente me parece unha medida básica de resiliencia para evitar que a xente morra, que a poboación morra de fame. E non me estou tampouco referindo que a mellor nos toca aos que estamos aquí, é dicir, por edade, non? Entonces non me estou referindo a cousas así moi extrañas, non? Entonces eso a min pareceme o máis importante, non? Precisamente
facer planes forestais como os que se fixeron no franquismo, como os que se fixeron desde a Xunta de Galicia ou como os que se pretenden facer agora, é dicir, eso que fai é diminuir a resiliencia, é dicir, en este caso de nós como galegos ou nós como habitantes do Concello X, me da igual, non? E iso vai a ser moi gordo, porque os piñeiros e os eucaliptos non se comen, non son comestibles, non podemos facer eso, non? Tamén fa unha pequena achega, é dicir, que moitas veces non temos en conta. En este momento, o 8 ou 9% da enerxía que se consume mundialmente vai para un único proceso, que é o proceso de Haber-Bosch. É dicir, que son Haber e Bosch, eran dos premios Nobel de principios do 20 que descubriron como transformar o nitróxeno atmosférico en nitróxeno utilizable, en este caso en urea, en fertilizantes, non? Si eso desaparece, é dicir, unha pequena baixada de enerxía destinable a ese proceso, é dicir, son millóns de mortos. É dicir, si temos que pasar do 8% ao 7%, eso cifras en millóns de mortos de fame, non no mundo, é dicir, e o único que podemos facer para manter, digamos, esa capacidade é precisamente ter gando, non? É dicir, que é unha cosa que moitas veces parece que se nos olvida, non? Entonces, preservar eso é unha cuestión de resiliencia básica para o futuro, é dicir, é o único que nos vai a poder salvar, non? Logo, abrimos outra espita co tema da fauna, non? É dicir, por que decía antes que ter un plan forestal únicamente forestal é unha cousa que non debería ser, que non se debería dar, sino que necesitamos un plan a outro nivel e o necesitamos ademais cunha perspectiva científica, en este caso me refiro que teña en conta as leyes da ecoloxía, precisamente por cuestións como esas, non? É dicir, porque sabemos que se vamos a seguir profundizando nun modelo forestal deste tipo, evitando zonas eliminando zonas de agricultura e ganadería, determinadas especies van a ir a máis, non? E se aún encima tomamos decisións como se toman na Xunta de Galicia sin que ninguén diga nada, é dicir, para que esas especies vayan a máis, bueno, pues podemos ter un problema. Que decisións estamos tomando para que esas especies vayan máis? Precisamente matar lobos. É dicir, matar lobos o que fai é proliferar outras especies, non? Matar xabaríns, é que é moi curioso, é dicir, que precisamente, seguramente non o sabedes, é dicir, pero canto máis xabarín se caza, é dicir, máis aumenta o número de xabaríns. Pode parecer unha contradicción, se queredes vos lo explico máis polo miúdo, decir, pero bueno, é unha cosa que está científicamente demostrada. Entonces, se están tomando tantas decisións constantemente a este respecto, sin ter en conta as mínimas leyes e o mínimo coñecemento de ecoloxía xeral que calquera, casi me atrevería a decir que calquera licenciado ten, é dicir, que é abrumador e que ademais xenera logo problemas. É dicir, que nos poñemos aquí a discutir e tal, problemas e tal, cando realmente os problemas están en outro lado, non? É dicir, ese é o tema, non? E quen o paga ao final son os de sempre, ou ven os lobos, ou ven un paisano que lle comen non sei que, é dicir, en fin, todo ese tipo de historias, o que destrozan as viñas, o que non sei canto, non? E todo isto en medio dunha PAC, é dicir, que precisamente actúa en contra de todo isto, non? Entonces, sentidiño a hora de falar das cousas, porque, é dicir, non hai, é dicir, en ecoloxía non hai relacións lineais, non? É dicir, son bastante máis complexas. Hay máis que preguntar, iba a decir, non? Porque preguntar, non, é que hai varios temas, é dicir, que saíron aquí, que a min, bueno, nas que coincido bastante, non? E sobre todo ca última exposición que acaba de facer Xavier. É dicir, a min me parece que cando temos unha superficie que nos é 30%, según as estadísticas, non? É o que se chama superficie forestal, a min me parece que desborda claramente o ámbito forestal e incluso o ámbito territorial. Para min xa é un problema de país. Entonces, xa cando se me fala de plan forestal, xa casi ni me interesa. É dicir, por qué? Porque penso que para unha superficie como esta, é dicir, hai que ter un planteamento moito máis amplio. É dicir, que, digamos, que necesita o país para un 30% da súa superficie que está en determinadas condicións. Por poñer un exemplo, non? É dicir, nunha época de crisis, son economista, de crisis, de crecimiento pequeno, de falta de emprego, me pregunto, esta superficie que riqueza crea e que emprego crea, non? Nunha época de crisis de enerxías e todo isto, chamabas un pouco, é dicir, esta superficie que aporta a produción enerxética. Nunha época de crisis alimentaria, porque hai unha crisis alimentaria que aporta aquí, non? E
nunha época tamén de crisis medioambiental, é dicir, como contribuye a superficie forestal deste país á crisis ambiental. E con isto quero dicir, somos unha organización política, que hai que facer un planteamento político, é dicir, un planteamento político que neste momento, dada a dimensión, desborda unha ou dúas legislaturas, é dicir, non se resolve o problema nin coa mellor intención do mundo en unha legislatura, senón en dúas. Entonces, isto obriga a estrategias a corto e a medio prazo. É dicir, a medio e longo prazo, digamos, debemos decir que queremos para este 30% da superficie forestal que non é que este abandonada, senón que me parece moito máis correcto o tema de desposeída. Se nos quitou a posesión deste territorio. Entón, vamos a tomar posesión deste territorio e fixemos que queremos que sea este territorio. Se é unha propiedade privada, digamos, donde determinadas industrias obtienen beneficio, ou queremos algo moito máis amplio. Sei que isto sona moi abstracto, pero para mí o planteamento ten que ser isto, porque estamos falando do 30% da superficie deste país. É dicir, e isto ten que ter un planteamento político. Isto era. Non sei se me expliquei ben.
simplemente para darlle continuidade ao nodo de Xavier, e que tamén sitúa un pouco o marco. Hai un documental de Llorén Soler que se chama O Monte Noso, e que tamén explica un pouco como se chegou tamén a esa disposición, e que tamén pode dar un pouco idea de que o uso do territorio foi outro, e de que a situación tamén é reversible nese sentido. E tamén continuando un pouco cos tópicos, falase do abandono como nun tono como se sobrara o terreo. Eu creo que estamos moi lonxe deso. O que temos é un sobreuso do terreo en determinadas áreas, eso tanto desde o punto de vista demográfico, é dicir, temos áreas sobrepoboadas, é dicir, que hai unha sobrepresión sobre o territorio en determinadas áreas, e na agricultura outro tanto do mismo. Temos un modelo agrícola que está baseado na sobreproducción de determinadas áreas, no canto de unha subproducción ou, como se ven dicindo, abandono de outras. E outro falouse pouco do eucalipto, así como se vera un pouco de medo, e o tema da eucaliptización, e que un pouco se pon aí a dicotomía entre incluso foros por aí de eucalipto, carballo e esas cousas. Creo que son dicotomías que pouco axudan. A eucaliptización chegouse en base a un modelo dunha determinada industria que eu considero que incluso Ence o menos mal que fixo no territorio é ali na ría de Pontevedra. Fai o mal que fai, pero é ali concentrado, pero o mal que fixo no desmantelamento de todo o tecido industrial madeireiro por todo o país é tremendo. O eucalipto non se chegou porque sí, chegouse porque primeiro desmantelouse todo o demais, e, agora que nos queda? Pero tamén temos o tópico de que, o eucalipto ten valor. Non. O eucalipto vale a terceira parte de fai 30 anos, que pasa que a desestruturación e o desmantelamento de outra industria fixo que outras madeiras decaeran o prezo moito máis. E xa, rematando, que tamén se fala de que Galicia é un gran produtor de madeira. Tamén é un tópico, pudo ser. O que é un gran produtor de biomasa leñosa. Madeira, importase un montón de madeira, froito de ese desmantelamento de esa pequena industria, pois que situada no medio rural, e que fai un pouco tamén ao desplazamento dos eixos económicos cara ás vilas e cara a franxa atlántica. Non moito máis. Gracias. Moitas grazas. Non sei, Isabel, Xavier, se queredes apuntar algo, ou, Reme, que tamén estivo no debate, xo sei que xa marchou, se queredes apuntar algo do que acaban de dicir as compañeras. A ver, solo unha reflexión así un pouco final, non? Pois nun os niveis de ventas de un 50% da madeira do Estado, a facturación é un 13%. Parece que non é nada bon modelo, non? En principio, quer dizer, hai unha descoordinación bastante grande entre unha e outra. Non sei, será, non quero dicir que se seña unha foto fixa, seguro que hai moitos matices que facer en cada momento, aunque fora unha foto nun momento dado. Eu creo que Galicia, a primeira cousa que ten que decidir é se decide o seu futuro en base ao interés xeral que poida ter como país, ou se sigue sendo un modelo absolutamente colonial sin perspectiva de futuro. Eu creo que ao mellor unha evidencia grande é porque se nos está marchando e fuxindo a mocidade. É un modelo suicida, absolutamente suicida, no demográfico, no social,
e, bueno, por suposto, no enerxético. Eu creo que, efectivamente, hai unha cuestión clara e é que, bueno, pensamos, quer dizer, que podemos prescindir de que non poida ter futuro aquí a mocidade, podemos prescindir de que non produzamos a nosa alimentación, bueno, pois cada vez menos, e podemos prescindir, bueno, de todas as alertas de que a maioría bueno, pois incluso de bens materiais, quero dicir que hoxe se están usando indiscriminadamente, pois ao seu nivel de, bueno, pois de, non é a palabra stock, non? O nivel de reservas que hai está tremendamente disminuído en moitos bens materiais, especialmente nos combustibles fósiles. Nós non temos 2 planetas, nin 3, nin 1,5, temos un planeta. A enerxía, a perspectiva da enerxía é, bueno, cada vez hai menos enerxía, cada vez é máis difícil de extraer, é máis cara, bueno, realmente eu creo que nosotros temos que facer un modelo forte, marcar cales son as prioridades, bueno, e exercer a soberanía, bueno, en base a uns intereses que tamén que teñan neses intereses unha perspectiva de futuro como país, non? E eu creo que, bueno, directamente, pois pensar que a corto plazo neste tipo de cuestións, eu insisto, é un modelo suicida socialmente, absolutamente suicida. E eu creo que é moi relevante o uso de territorio. O territorio pode ser o gran activo tamén para realmente que a poboación poida ter un proxecto de vida no futuro nese territorio, ou pode realmente ser un ben totalmente acaparado para o interés moi particular de 4 firmas que coticen na Castellana ou, bueno, unha bolsa de Chicago, dame igual, dame igual que seña unha que cotice na Castellana ou unha multinacional que arrasa miles de hectáreas e despois está nun paraíso fiscal cotizando. E eu creo que este é un tema tremendamente relevante. Non podemos estar alleo a poboación, e o grosso da poboación hoxe está en zonas urbanas. Ten que ser partícipe deste tipo de cuestión porque lle vai afectar tan directamente como as persoas, ao mellor menos, pero, bueno, é unha cousa que ao mellor nin siquiera ese menos ou máis, é dicir, a necesidade de contar con un lugar para desenvolver o proxecto de vida, un territorio que teña unha dimensión cultural, unha dimensión económica, un equilibrio social e unha necesidade básica para todas as persoas. E isto, quero dicir, eu creo que é o que está en perigo, quero dicir, poñer nas mans, bueno, 2 millóns de hectáreas son un pouco a catalogación hoxe do que é forestal, Monte Raso, Monte Arborado, por aí. A ver, é o noso país. É dicir, queremos dicir algo sobre o uso futuro do noso país ou non queremos dicir nada? Ou pensamos que unha industria ou 3 ou 4 son as que tenen que decidir o mellor uso ou máis rendible para ele? Eu creo que é o que está en xogo. Sí, a mí, se me permitides, eu casi empezo polo final. É dicir, hai unha cuestión básica que é o que, enlazando co que decía antes do teito do petróleo, que é o que está marcando, digamos, a xeopolítica nos próximos anos, non? Que é o acaparamento de terras, o famoso land grabbing en inglés, e que seguramente vos sona máis polo que está facendo China, por exemplo, é dicir, de que está invadindo África dun xeito silencioso e calmado, sin armas, non? Pero está invadindo África e acaparando superficies de terreno, non? Tamén os están facendo os países do Golfo, curiosamente, na parte de Asia, Kazajstán, Uzbekistán, bueno, toda esta zona, esas zonas, está facendo determinadas compañías con Latinoamérica, Centroamérica, etcétera, etcétera, non? Entonces, digamos que en toda esta ecuación, non? É dicir, as persoas realmente non importan nada, é dicir, somos simplemente, en algúns casos cómplices, en outros casos podemos ser peóns, en outros casos, bueno, simplemente problemas, non, estorbos, digamos, no camiño. Entón, o que se trata é que tanto países como corporacións o que se están quedando con cachos do territorio, non? E se o vedes en Galicia, por exemplo, a lei esta de medidas empresariales que se sacou Feijóo da chistera, en realidade é unha lei de land grabbing, de acaparamento de terras, é dicir, simplemente vamos a poñer terras para a disposición de determinadas compañías, non? Entón, digamos que en toda esa ecuación
Eu sempre comento, decir, que eu son decrecentista, non? É dicir, estou polo decrecemento, etcétera, etcétera, e a alternativa son dúas, basicamente, é dicir, ou decrecemos ou colapsamos, non? É dicir, o colapso é un decrecemento descontrolado, o decrecemento é un colapso controlado, non? Basicamente, non? Entonces, sempre se tende a identificar os decrecentistas, bueno, pois con xente como un pouco de esquerdas, ecoloxistas, non sei que, xente ligada á terra, povos indígenas, etcétera, etcétera, pero non é certo. Os decrecentistas máis concienciados e máis avanzados e que levan a dianteira con moito son determinados países e determinadas corporacións, porque eles saben exactamente o que queren para o futuro próximo, non? Que non o sabemos somos nós que estamos discutindo, non? Eso é a cuestión básica, non? E logo xa por último, reitero, casi por penúltimo reitero, que cando pensedes no malo que foi a eucaliptización de Galicia, pensade a piñeirización, que é exactamente o mesmo. O que pasa é que hai unha cuestión de desequilibrio territorial e é o seguinte: os eucaliptos están na franxa atlántica, que é onde é a xente, e de onde están os medios de comunicación, en onde hai incendios que afectan a xente en gran medida, non? Os piñeiros están no interior, onde hai menos xente, non se afecta tanto a xente, e a xente que é afectada é xente que non importa, é dicir, son xente maior, xente do rural, que, bueno, que en definitiva non tenga eses accesos, non? Entonces, non vos quededes ca coletillade eucaliptos, pensade nos piñeiros, é dicir, porque é exactamente ou prácticamente o mesmo problema. Por último, recomendo vos unha lectura que era a lectura, bueno, unha lectura de Ibsen, de hai máis dun século, que se chama O enemigo do pobo, non? É dicir, basicamente un Estado ou unha corporación gubernamental se alía con unha corporación privada, se produce un sistema no cal ao final toda a poboación se empón en contra da única persoa que denuncia un problema moi gordo. Volo deixo porque prácticamente un retrato de hai un século dos problemas do futuro que están a ocurrir no planeta e particularmente en Galicia con isto. Moi ben, Xavier. Bueno, pois nada, darvos as grazas ás e os comparecentes, darvos as grazas tamén aos asistentes por as preguntas e por as aportacións que fixestes esta xornada de mañán. Vémonos ás 5 da tarde, vamos a intentar ser algo puntuales, porque, bueno, hai outros 4 comparecentes pola tarde, vale? Nada máis e moitas grazas.